Bueno, boas. Temos a mala costumbre de empezar puntuais. Entón o que vaya vindo que se vaya incorporando. Para os que non me coñecedes, eu son Manuel Pan. Tocoume coordinar este congreso. Estou aquí a vosa disposición para o que estimedes, tanto eu como a miña compañeira Mireia, como Ana, que vamos estar por aquí todo o día. Xa o día de onte foi un día completo de ponencias e de experiencias. Saiu todo fenomenal, en parte a que me toca facer o papel de malo para cortar aquí aos poñentes e que entren en tempo, vale? Entón vamos a ser bastante cumplidores co horario. Como sabedes, este congreso un pouco que pretende mezclar a parte teórica coa parte máis de experiencia xa de implantación, onde tivemos unha experiencia, a verdade que moi positiva pola tarde, que nos fomos a ver certas instalacións do ciclo da auga e do aforro enerxético, e estuvo, a verdade que a xente quedou moi satisfeita do traballo que fixeron, e quero agradecer públicamente tamén sobre todo os técnicos e os delegados de área daqui do Concello, que se portaron fenomenalmente e parecía que o tiñan ensayado xa o tema dos acompañamentos. Hoxe temos 3 bloques, está moi condensado. Temos un bloque sobre aforro enerxético, outro sobre residuos e despois o tema de mobilidade, que bueno, son 3 temas que aquí en Carballo pois tamén un pouco que se pretende que o que entendemos que o que entenden os expertos que se debe facer, e un pouco como se chegou aquí a algunhas das accións que se levaron a cabo, non? Ese é un pouco o modelo que escollemos. Entón, o día de hoxe contamos con Jesús Castro, que é o xefe de servicio de residuos da Xunta de Galicia. Xa disculpara Jesús, pero disculpará a Mónica, que non puido asistir. E reitero tamén o que dixen onte, disculpas tamén porque quitando a concelleira de mobilidade que vai a vir, o resto vamos ser todos homes. Entonces, bueno, pois as disculpas por adiantado. E nada máis, Jesús, se che parece, vamos un pouco a situación na que estamos, non? A nova estrategia de bioresiduos, toda a implantación, toda a cuestión relacionada coas novas axudas que están aí os concellos que as teñen solicitadas, que teñen aí en riba da mesa, o marrón de a ver como se pon en marcha e se executa todo eso, e que, bueno, vai ligado a unha estrategia de implantación que nos comentará Jesús. Estar aquí hoxe Mónica Pérez Medina, a subdirectora xeral de residuos, pero por unha cuestión de saúde, pois ao final vin eu. Vale. Vou a comentar un pouco que é a estrategia de bioresiduos e o tema das axudas que supón pois a implantación da quinta fracción, que sería o contenedor marrón, que se dá moi chamar. Un pouco, pois nada, partindo desde o principio como se levou a cabo este tema para o apoio ás entidades locais, non? Empezamos pola evolución do marco normativo en materia de residuos domésticos. Tras a publicación de decembro de 2015 do Plan de Acción para a Economía Circular, o Parlamento Europeo e o Consello aprobaron en 2018 varias normativas en materia de residuos, promovendo a transformación do noso modelo productivo lineal a un modelo baseado na economía circular. Neste sentido, a Directiva 2018/851 modifica a normativa marco de residuos de 2008, que pretende dar un impulso definitivo a esta transformación, e a súa aplicación incide directamente sobre a xestión dos residuos municipais, onde se produce o maior cambio.
A Xunta de Galicia, para o cumprimento das obrigas comunitarias en materia de planificación establecidas na citada directiva, aprobou recentemente a Lei 6/2021 de residuos e solos contaminados de Galicia, recollendo as novas disposicións comunitarias nesta materia, así como a Estrategia Galega de Bioresiduos e Residuos Municipais 2022-2023, que ten como objetivo dar apoio ás entidades locais para optimizar os servicios municipais de xestión de residuos domésticos e impulsar a economía circular no ámbito local. A ver, que me quedou aquí unha diapositiva atrás. Ben, a quen van destinados os recursos? Os recursos postos a disposición das entidades locais dentro desta estrategia distinguiránse as seguintes liñas de actuacións prioritarias. Dous eixes principais desta estrategia están centrados nos bioresiduos. O conxunto da sociedade galega debe familiarizarse coa recollida separada no fogar a través do chamado quinto contenedor, o contenedor marrón, para que esta materia entre no ciclo de economía circular antes de decembro de 2023, como marca a normativa europea, e acadar unha nova vida como fertilizante natural da fracción orgánica. Cada entidade municipal debe decidir, ou decidiu en algúns casos xa, en función do grado de implantación dos modelos de recollida selectiva e de dispersión da poboación, o modelo de separación polo que aposta, polo contenedor marrón, polo compostaxe comunitario ou pola compostaxe individual. Para calquera dos casos, as entidades locais poderán optar a incentivos que se establece nunha liña de axudas para a introducción do quinto contenedor no servicio de recollida municipal e outra para a implantación da recollida separada da materia orgánica a través da compostaxe doméstica ou comunitaria. Outro dos obxectivos da estrategia será un impulso da recollida de residuos domésticos especiais, tales como aceites, residuos téxtiles, residuos domésticos perigosos, voluminosos, así como aparellos eléctricos e electrónicos. Destes últimos debemos rescatar materias primas valiosas para a súa reintroducción na economía, o que se dá en chamar a minería urbana, extraer materiais minerais do vertedoiro e non da natureza, sobre todo electrónicos, e convertelos en materias primas. A terceira liña de acción céntrase en ampliación das infraestructuras da rede galega de puntos verdes fixos de Galicia, denominados puntos limpos, con novas instalacións que acheguen este servicio a toda a ciudadanía. O objetivo é aumentar o número deste tipo de instalacións, que na actualidade son preto de 150, para que calquer usuario poda ter unha instalación deste tipo a menos de 10 minutos, é dicir, garantir a recomendación de accesibilidade a un punto verde a 5 km de distancia en zonas urbanas ou a 10 km en zonas rurais. Estas accións contan con un investimento de máis de 19 millóns de euros procedentes dos fondos europeos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia. De forma complementaria, e dado que a recollida separada de bioresiduos é, dentro das liñas prioritarias, quizás a máis relevante desde o punto de vista ambiental, a Xunta de Galicia, en colaboración con Sogama, elaborou tamén un plan de infraestructuras de tratamento de bioresiduos para abordar con garantías o correcto tratamento desta fracción e a súa transformación en un compost de calidad que consiste na construción de 3 novas plantas de tratamento de bioresiduos, ademais da existente en Cerceda, e 13 novas plantas de transferencia que se están a construir ou a adaptarse. O plan logístico de infraestructuras de Sogama trata de ofrecer cobertura para a recollida de bioresiduos, para a cal o programa contempla os seguintes investimentos. Para as plantas de bioresiduos, as 3, 29 millóns de euros, para a transformación de novas plantas de transferencia, 7 millóns de euros, e para a adaptación de distintas plantas de transferencia, 2.600.000 euros, o que ven a supoñer
un orzamento para o plan logístico de en torno aos 38.600.000 euros. No. Aquí pasou algo. Obxectivos. A actuación máis importante que debe acometer en materia de residuos domésticos é a recollida separada de bioresiduos, tanto para contribuir ao cumprimento do obxectivo de acceder ao 55% en peso dos residuos destinados á preparación para a reutilización e reciclado no ano 2025, como para axustarse a Directiva Marco de Residuos no que atixe a data límite de implantación da mesma por parte das entidades locais, que falábamos do 31 de decembro de 2023. A recollida separada de bioresiduos debe abordarse con especial axilidade no conxunto dos concellos non adheridos aos modelos que na actualidade a inclúen, que serían os de Nostián e Barbanza. A Xunta, tras un análisis do plan logístico de Sogama, que trata de ofrecer cobertura para a recollida de bioresiduos do quinto contenedor a todos os concellos adheridos a este modelo, que na actualidade non están a recoller aínda de forma separada esta fracción, concluiu que a prioridade sería dotar dos medios necesarios para implantar esta nova recollida na maior parte do territorio galego de forma acompasada con este plan logístico e de forma paralela complementar o reciclado de bioresiduos a través da implantación de compostaxe in situ naquelas áreas específicas ou en concellos en particular onde non sexa viable a recollida dos bioresiduos no quinto contenedor. Con tal fin, os recursos postos a disposición das entidades locais galegas dentro desta estrategia destinaronse a 3 liñas de acción, como xa dixen antes, que a continuación detallamos cada unha das liñas nas que estamos a traballar. A primeira liña de actuación foi a convocatoria de axudas para a implantación da recollida separada de bioresiduos en todos os fogares gallegos para a súa transformación en fertilizante natural, que conta con un orzamento de 13,5 millóns de euros distribuídos en dúas anualidades 2022-2023 e sendo o período subvencionable entre 1 de 3 de 2020 a novembro de 2023. Dentro desta primeira liña hai dúas subliñas de actuacións. A primeira, a implantación e recollida separada de bioresiduos xerados nos fogares a través da introducción do quinto contenedor no servicio de recollida municipal. E a segunda liña, a implantación da recollida separada de bioresiduos a través da compostaxe individual ou comunitaria. Cada entidade local determinará se o Concello se decanta polo quinto contenedor, pola compostaxe ou por ambas, segundo modelo que mellor se adapte ás súas características territoriais e poboacionais. A subvención será do 90% dos custos totais subvencionables, con importes máximos establecidos para cada liña e o porcentaxe restante tendrá que ser asumida polos beneficiarios. Aí está. Implementación da mellora da recollida separada de bioresiduos destinados a instalacións específicas. Pasamos aí. A liña destinada a subvencionar a implantación do quinto contenedor vai destinada a entidades locais, supramunicipais e agrupacións de entidades locais de Galicia que cumpran os seguintes requisitos. Concellos que se atopan dentro da área de influencia de menos de 50 km de algunha das plantas autorizadas actualmente en Galicia para o tratamento de bioresiduos de competencia municipal ou das plantas de compostaxe ou transferencia previstas no plan logístico de infraestructuras de Sogama.
Segundo, os concellos que non exista recollida separada de biorresiduos previamente. Concellos que non recibiron axudas para a implantación da recollida separada de biorresiduos ou calquer outro tipo de colaboración económico-financiera con fondos públicos para implantar esta recollida separada. E cuarto, concellos que no caso de recibir axudas de colaboración económico-financiera previamente para a implantación da recollida separada de biorresiduos, aínda que teñan pendente a extensión deste servicio a toda a súa población e que poidan completar as axudas para as distintas implantacións. Cuantía da axuda. Aquí faise un reparto en función por habitante para hasta 5.000 habitantes, 5 euros por habitante, entre hasta 30.000 habitantes, 3 euros por habitante, máis 30.000 euros con opción de camión para a recollida destes biorresiduos, hasta 60.000 euros, 2 euros por habitante, máis 30.000 euros coa opción do camión tamén, máis de 60.000 habitantes, 2 euros por habitante, máis 60.000 euros coa opción de 2 camións para a recollida. Aquí debemos estimar que os camións non poden compatar a fracción que recollen para despois tratarla. Asignación de axudas. Establecidos os ratios para a determinación da cuantía máxima de axuda destinada a implantar a recollida separada do quinto contenedor nos concellos da área de influencia do Plan Logístico de Sogama, a asignación da cuantía de axuda por concello segundo a planta de compostaxe ou de transferencia que lle corresponda. Área de influencia de 50 km que dicíamos antes, aplicando a minoración correspondente en caso de concellos que obtiveron subvencións con axudas previas para a implantación da recollida selectiva de biorresiduos do quinto contenedor. Podemos dicir que o número total de concellos que podían solicitar esta axuda era de 280, que abarcaba unha poboación de 2,2 millóns de habitantes, e unhas axudas de 8.600.000 euros. Aí temos un reparto un pouco por provincias dos concellos e a cuantía. Conceptos subvencionables. Pois caldeiros domésticos de biorresiduos, bolsas compostables de uso doméstico, caldeiros comunitarios de biorresiduos, sistemas de achega para porta a porta, sistemas de identificación do usuario e pesada, contenedores para vía pública, construcción de áreas de achega e control de acceso, sacas reutilizables para residuos vegetais, biotrituradoras, caldeiros de bolsas e fundas para grandes xeradores, camións para a recollida de biorresiduos e campañas de información. Proxectos de reciclado de orixe en biorresiduos mediante a súa compostaxe doméstica ou comunitaria, compostaxe que chamamos in situ. Concellos beneficiarios. Para acadar o reciclado da totalidade dos biorresiduos xerados, débese completar o sistema de recollida separada de fracción orgánica municipal a través da compostaxe in situ nas áreas específicas de entidades locais onde non sexa viable a recollida de biorresiduos en quinto contenedor. Para isto, hai unha nova liña de axudas que as entidades locais e supramunicipais e agrupacións ou entidades locais de Galicia que cumpran os seguintes requisitos que se indican: que non percibirán axudas para a implantación da compostaxe doméstica ou comunitaria, recibiron axudas pero aínda teñen pendente a extensión deste servicio a toda a poboación e que precisarán complementar a implantación de recollida separada de biorresiduos coa compostaxe in situ.
As cuantías das axudas, pois, neste caso de compostaxe comunitario ou in situ, estarían, pois, por concello sería hasta 5.445 euros por habitante, hasta 30.000 habitantes 3 euros por habitante, hasta 60.000 2 euros por habitante e máis de 60.000 1 euro por habitante. E a asignación das axudas, que é de 4,9 millóns de euros, establecidos as ratios para a determinación da cuantía máxima destinada a implantar a compostaxe in situ aqueles concellos onde sexa necesario completar a recollida selectiva do quinto contenedor ou optar por unha totalidade pola compostaxe in situ, preséntese na orde a asignación da cuantía de axuda por concello, aplicando a minoración correspondente no caso de concellos que tiveran subvencións ou axudas previas para a implantación da compostaxe in situ no seu territorio. Podendo dicir que o número total de concellos que puderon solicitar esta axuda é de 276, que abarcaría unha población de 2,5 millóns de habitantes. Aquí volvemos a ter tamén un pouco reparto por provincia dos concellos que podrían solicitar esta axuda. E os conceptos subvencionables, pois, son caldeiros domésticos de biorresiduos, composteiros domésticos, composteiros comunitarios, construcción de áreas de composteiros comunitarios, biotrituradoras, aireadores, termómetros, tamizadores de compostaxe doméstica, actuación de formación, difusión e seguimento do proxecto, cartéis explicativos nas áreas de compostaxe comunitaria. Instalacións de recollida separada dos biorresiduos e impulso da recollida dos biorresiduos domésticos especiais. Ampliación das infraestructuras da rede galega de puntos verdes fixos que hasta ahora se viñan chamando puntos limpos. Con as axudas de 2,2 millóns de euros, a segunda liña de actuación ten unha convocatoria de axudas para impulsar a recollida de residuos domésticos especiais como aceites, residuos téxtiles, residuos domésticos perigosos, voluminosos, así como aparellos eléctricos e electrónicos, que contará con un orzamento que dixen antes de 2,2 millóns de euros e desenvolvese nunha única anualidade no ano 2022. Nesta convocatoria hai 3 liñas de actuación: a implantación da recollida separada de aceites domésticos usados, a implantación da recollida selectiva de residuos téxtiles e a adquisición de puntos verdes móviles como opción para implantar ou complementar a correcta xestión dos residuos especiais. A veces queda bloqueado. Aí. Proxecto de implantación de recollida separada de aceites domésticos usados. Os proxectos preverán a implantación nos fogares mediante instalación de bidóns para o depósito de almacenamento destes residuos en comunidades de veciños, edificios públicos ou privados ou na vía pública, así como a implantación de recollida separada de aceites de cociña a grandes produtores, por exemplo, o servizo de hostelería e restauración, comedores escolares, empresas de catering, para hospitais, centros de día, etc. A entidade solicitante deberá identificar a planta ou a instalación de valorización que ten previsto destinar os aceites de cociña recollidos de forma separada, tendo en conta que deberá tratarse dunha planta debidamente autorizada para valorizar este residuo. En caso de que o destinario do residuo recolla sexa un xestor intermedio, deberá sinalar o destino final. É obrigatorio que o destino final sexa
a valorización para a obtención de biocarburantes. As entidades beneficiarias para esta liña de subvención adquiere o compromiso firme de implantar esta recollida separada de bioresiduos de aceite de cociña segundo o proxecto presentado. Pues aquí saltame isto. Siguiente. Non, tiña que estar aquí. Liña de uso, non. Pois non, aí, ou pasa algo aí. Cuantía de axuda. Bueno, cuantía da axuda. O importe máximo por liña da liña 1, aceites, proxectos de implantación ou mellora da recollida separada de aceite de cociña usado xerado no ámbito doméstico, do comercio e servicios para destinar a valorización da obtención de biocarburante ten un importe de 200.000 euros. O importe máximo da subvención por solicitante non poderá superar os 15.000 euros e as solicitudes presentadas conxuntamente tendrán adicionalmente 1.000 euros a máis para cada entidade participante que figura na solicitude ata un máximo de 20.000 euros. Os conceptos mencionables, pois nada, aquí, pois, embudos adaptables, bidóns de boca ancha e campañas de información. Implantación ou mellora de recollida separada de residuos textiles dos residuos municipais. Os concellos beneficiarios son as entidades locais municipais, supramunicipais ou agrupacións de entidades locais de Galicia con competencias en materia de xestión de residuos. Deban prever a implantación de novos fogares mediante a instalación de contenedores na vía pública ou en puntos limpos, identificar a planta ou a instalación de valorización do seu destino final desto que debe ser preparación para a reutilización ou reciclaxe e adquire o compromiso firme de implantar a recollida separada de residuos textiles segundo o proxecto presentado. A cuantía da axuda é de 536.000 euros, o financiamento é do 90% do proxecto, o importe máximo non pode superar os 25.000 euros, podendo, presentando con solicitudes conxuntas hasta 5.000 euros para cada entidade a maiores, hasta un máximo de 40.000, no caso de que foran varios os conxuntamente o proxecto de concellos. Os conceptos subvencionables, pois nada van a ser os contenedores de vía pública, sacas reutilizables para restos de vegetais a posteriori e campañas de información. A asociación de puntos limpos móviles como opción para implementar ou complementar a correcta xestión dos residuos especiais. As entidades locais, é dicir, os concellos beneficiarios serían entidades locais municipais ou supramunicipais ou agrupacións de entidades locais con competencias en materia de xestión de residuos. Deberán acreditar o destino dos residuos recollidos mediante un acordo con unha instalación dun punto limpo fixo autorizado ou en trámite de autorización ou acordos con xestores de residuos autorizados.
A entidade local deberá comprometerse ao cumprimento da normativa sectorial en materia de residuos, así como a inscripción no Rexistro Xeral de Produtores e Xestores de Residuos de Galicia. A cuantía das axudas para un funcionamento do 90% do proxecto, a primeira liña é de 1.477.307 euros, o máximo da subvención por solicitude non superará os 75.000 euros, e as solicitudes que se presenten conxuntamente por cada entidade adicional serían 5.000 euros ata un tope máximo de 100.000 euros de axuda. Os conceptos subvencionables dos puntos limpos móviles, a parte de adquisición de ferramentas informáticas, incluído software para o seguimento da rastreabilidade dos residuos recollidos, elementos de información no punto limpo móvil sobre as condicións da entrega dos residuos, cartéis, panéis ou señalización, hasta un máximo de 1.000 euros, formación ao personal do punto limpo móvil en materia de preparación para a reutilización para a correcta selección dos residuos susceptibles de ser preparados para a reutilización. Aquí os puntos limpos móviles poden ser contenedor con caixa metálica de gran volumen. Este modelo poderá ser elixido só en entidades locais que dispoñen de camións adaptados con equipamento de gancho para a súa carga e traslado, remolque e contenedor metálico de gran volumen. Este modelo podía ser elixido por entidades que dispoñen de camión adaptado para a súa carga e traslado, camión con caixa e chasis, furgoneta adaptada para diferentes contenedores ou compartimentos, outros modelos de mercado sempre que se xustifique que se cumpre o obxectivo deste servizo. A resolución destas axudas, que era o tope de 2,21 millóns de euros, foi repartido entre 77 concellos, que aquí, por provincia, a Coruña con 25 concellos, a cantidade de axudas que lle correspondente, que creo que ten menos interés neste sentido. A implantación da recollida tamén, impulso na recollida dos residuos domésticos especiais, ampliación das infraestructuras da rede galega de puntos verdes fixos, puntos limpos. Esta terceira liña vai destinada á ampliación das infraestructuras da rede galega de puntos verdes de Galicia, con novas instalacións que acheguen este servicio máis á ciudadanía. O orzamento é de 3,5 millóns de euros que se repartirán en 4 anualidades, desde 2022 a 2025. A primeira liña de orzamento é de 3.119.000 euros para proxectos de construción e instalacións municipais para a recollida separada de distintos fluxos de residuos para concellos que actualmente carecen deste servicio, é dicir, de un punto limpo. E a segunda liña é de 380.000 euros en torno a isto para proxectos de mellora das condicións para aquelas instalacións municipais que xa conten con punto limpo. Os conceptos subvencionables son contenedores, gaiolas, andéis, sistemas de pesado, instalacións de preparación para a reutilización, formación en materia de preparación para a reutilización, ferramentas informáticas para o rexistro de entradas, mellora de control de accesos, peches perimetrais, almacenamento de sistemas de videovigilancia, alarmas, elementos de información e señalización e incluso acondicionamento de terreo e obra civil. Aquí
nestes servicios complementarios a execución de obra tales como honorarios de redacción de proxecto que estarían incluídos, a dirección de obra e a coordinación de seguridade e saúde. Vamos deixar 5 minutiños para unhas preguntas, vale? Sí. Como vamos de tempo? De forma complementaria, dado que a recollida separada de biorresiduos dentro das liñas prioritarias, a Xunta de Galicia, en colaboración con Sogama, elaborou tamén un plan de infraestructuras de tratamento de biorresiduos para abordar con garantía o correcto tratamento desta fracción e a súa transformación en compost de calidade. Este plan inclúe a construción de 3 novas plantas de tratamento de biorresiduos que, xunto coa planta xa en funcionamento no complexo medioambiental de Cerceda, dotará a cada provincia galega dunha planta pública de compostaxe. A de Cerceda na Coruña, a de Vilanova de Ourosa en Pontevedra, a de Cervo en Lugo e a planta de Verín en Ourense. Aquí para un orzamento estimado aí, como se ve, de a planta de Vilanova con 16.336.000 euros, a de Cervo con casi 6 millóns e a de Verín con 6,5 millóns aproximadamente de euros a súa construción. Para facilitar o transporte de biorresiduos recollidos no contenedor marrón ata as plantas de tratamento, este plan de infraestructura inclúe a construción de 6 novas plantas de transferencia repartidas en todo o territorio galego para optimizar a logística desta xestión con un investimento para cada planta de casi 1 millón de euros nas anualidades de 2021 e 2022 e, ademais, adaptaránse outras 7 plantas que aí aparecen listadas, que serían as novas, sería da Cañizo, Curtis, C, a Lama, Ponteceso e Río Torto, e as adaptadas, pois, Chontadas, Sarria, Silleda, Vigo, a Rúa, Narón e Porriño. En total son 200 para o plan de infraestructuras de tratamento de biorresiduos de Sogama, en un total de 280 concellos, que abarca 2.180.000 habitantes, disparado unha planta de compostaxe ou vendo unha planta de transferencia a menos de 50 km de distancia para poder transportar as mesmas a materia orgánica recollida selectivamente nas súas localidades a través do quinto contenedor. Queda fora desta radio de acción das plantas un total de 15 concellos. A Xunta de Galicia e Sogama invisten neste plan de novas infraestructuras preto de 35 millóns de euros. 30 dos cables proceden dos fondos REACT, incluído un paquete de Next Generation da Unión Europea para executar no período 2021-2022. Deste xeito, a entidades locales galegas que, en cumprimento do acervo comunitario en materia de biorresiduos, deben implantar a recollida desta fracción antes do 31 de decembro de 2023, contarán non só con apoio económico para o financiamento da implantación de ditas recollidas separadas, senón que terán a súa disposición unha rede pública de infraestructuras de tratamento para ditos biorresiduos. Aquí se estaba acabando. Aquí, bueno, dicir que se publicou pola Consellería unha nova axuda para o tema do sector textil que vai alcanzar hasta, en principio, hasta 3 millóns de euros, que está en fase aínda inicial. Chegamos ao final da presentación, tendo en conta que aínda quedan axudas disponibles, o normal sería que para conseguir no ano 2025 o 55% en peso de residuos destinados á preparación para a reutilización e reciclado, é necesario atender preferentemente as grandes cidades, que serían as que propiciarían esta posibilidade. Para elo, puxose en marcha unha manifestación de interese para o período 2022-2026 que abrangue todos os concellos, ademais de outros sectores,
con especial incidencia nos de maior poboación. E hasta aquí acabou o seu tema. Quedanos 3 minutos. Este último que comentaches, podelo explicar un poquinho máis? Quer dizer, que hai aberto unha nova liña de axuda. Está aí unha nova línea, pero que está ainda que, sabes, teño aquí un pequeno resumen, pero que efectivamente non conto con máis información neste momento para saber hasta onde podemos chegar. Pero estaría para ser. Sí. Mira, claro, isto que comentaste son as axudas que saíron, non? Que xa están solicitadas e están en proceso de execución. Pero tamén se mandou unha circular fai pouco como unha especie de solicitude de ideas e tal. Todo eso vai a ter algún resultado? A ver, as axudas que se deron, porque claro, todo isto das as axudas, pero os concellos teñenas que implantar, todo isto pois ten un tempo para darlas a cabo, e o resultado da maioría das adxudicacións das axudas, pois en algúns casos quedou bastante diñeiro disponible aínda desas axudas. A idea da Consellería, en principio, é volver a propiciar, poñer á disposición dos concellos aqueles que non chegaron, porque en algúns casos, ao ser en concorrencia competitiva, houve algúns concellos que tiveron dificultades na presentación das solicitudes. Algúns quedaron fora por motivos puramente de mecanismo administrativo e que non poderon chegar a elas. Así que, pois, non presentas a solicitude, acabas o plazo, son concorrencia competitiva, quedas fora. Entonces, se o diñeiro está, o normal é que a Consellería volva a poñer isto outra vez, que volva a sacar outra orden e que intente resolver. Porque creo que se trate de resolver, axudar os concellos a que a fracción orgánica a levan a cabo dunha maneira ou de outra. Ou ben con modelo Sogama, ou ben coa compostaxe comunitaria, ou ben unha combinación das dúas. Están as plantas de transferencia que eran para as 4 plantas de compostaxe nun radio de non máis de 50 km, utilizando control marrón, no caso de que non se utilice pois en algunhas zonas concretas a compostaxe comunitaria ou doméstica. Entonces este diñeiro está aí e eu creo que efectivamente a Consellería volverá outra vez a ver. E outra pregunta que está enriba da mesa de todo o mundo. Como vai o tema das plantas? Chegamos a tempos para primeiros de ano? Bueno, as plantas están en construción. Todo isto, ademais, é que ten unha parte administrativa complexa, porque tens que pasar o trámite ambiental, hai unha serie de pasos que non podes saltarte, de someter a información pública, despois contestar a unha serie de informes, contrainformes, a veces algúns sectores que en Río Torto hubo críticas que retrasan un pouco todo isto, non? O avance do que en sí a obra civil, a construcción. Pero en principio, a ver, van a estar. Quizá vayan un pouco a un concello que vaya por diante. Pero, bueno, o Concello de Carballo, por exemplo, que ten implantado o quinto contenedor, xa leva, eu creo que máis dun ano funcionando. Porque ten a donde levalo, porque ten que pode levar estaba levando a Sogama, non? Pero, claro, dentro da... Digo, porque eu con isto trasladaron algúns concellos, non, durante o día de onte, que necesitan certeza de a onde van poder levar o residuo para executar as axudas, non? É a pescadilla que se morde a cola, non? É dicir, xente que pediu as axudas condicionadas a que as plantas estuveran para primeiros de ano, que solicitou a axuda do 22. A mellor as tería, non sei tamén si, que supoño que a nivel administrativo será complicadísimo, de poder adiar algún deses prazos, pero realmente hai concellos que teñen que empezar coa implantación no 22 que realmente non van ter alternativa de vertido, non? Bueno, de vertido, perdón,
de tratamento, non de vertigo, verdad? Que xa estamos, hai que cambiar o chip, non? Entón, bueno, non sei se... Supoño que será moi complicado, non? Pero a certeza da posta en marcha é importante. Nós temos o plazo do decembro do ano que ven. Eu creo que a conselleira nunha presentación creo que se comprometió a que iso... Non, o límite está en decembro do ano que ven, do 2023. Entonces, se van a chegar ou non van a chegar a tempo, non son eu a persona que pode dicirlo exactamente, porque tampouco levo as obras, é dicir que iso pertenece a outro departamento. Quizá non poda eu mollarme e dicilo porque non o sei exactamente, non o podría dicir. Bueno, sabedes que os que viñeches onte que somos moi rigurosos co tempo. Entón, moitas gracias, Jesús, pola presentación. E pasamos ao primeiro bloque, que é o tema de enerxía. Temos un bloque de residuos despois, no que habrá tamén unha mesa redonda para seguir ampliando os conceptos do que falamos agora, desta lei que a verdade que está on fire, que se suele decir. Si queredes, Iván, quedaste ti aquí, vale? Abandono. Es que dar caña que tento... A tu vera. Que longe estás. Que longe estás. Bueno, bo día a todas e a todos. Eu repito ponencia outra vez. Me tocou onte pola tarde iniciar e presentar un pouco as visitas que fomos a facer das diferentes instalacións que temos no Concello de Carballo. Como ben dicía onte, hoxe vamos a falar máis de enerxía. Digamos que vamos a ter dous bloques claramente diferenciados. No primeiro, José Manuel Golpe, técnico da FAEPAC, da Deputación da Coruña, vai nos a falar de autoconsumo de comunidades enerxéticas, non? É un concepto relativamente novo, pero que entendemos dentro do mundo, dentro das persoas que traballamos no mundo da eficiencia enerxética, que probablemente sexa o concepto e a forma de producir do presente e sobre todo do futuro, non? Sobre todo é un concepto no que os concellos, tanto grandes como pequenos, debemos afondar para reducir os nosos consumos, a nosa factura enerxética, non? José Manuel podémoslo considerar que é un experto na materia, xa está traballando en varias comunidades enerxéticas en Galicia. Entendemos que é unha boa maneira, unha boa presentación, unha boa carta para que os concellos aquí presentes vexades hacia onde temos que orientar un pouco o noso consumo, neste caso a nosa produción, non? Temos que entender que os concellos temos moita disponibilidade para ser productores ou pequenos productores de enerxía, como podemos aproveitala, non? No segundo bloque falaremos de eficiencia enerxética máis pura. Aquí teño que desculpar ao poñente, que en principio iba a ser David Pocero, director de eficiencia enerxética de Ferrovial. Por un pequeno problema logístico non pode estar, pero acompáñanos Alejandro García Sendón, que é entendo que o director do noroeste, por decirlo así de unha maneira, o director regional do noroeste de España de eficiencia enerxética de Ferrovial, non? É un experto que nos vai a falar, vai nos a centrar máis no tema do alumeado público, e máis, sobre todo, pensando no alumeado público que ven, non? Na conectividade do alumeado público e todo como lle podemos sacar partido a eso, non? E depois sí que farei eu personalmente unha especie de presentación de caso práctico, centrándome sobre todo no alumeado público de Carballo, e tamén falarei doutro proxecto de eficiencia enerxética
moi importante, máis que ven ao cabo, porque ten a sensación de que cando falamos de eficiencia enerxética, de empresas de servizos enerxéticos, todo se deriva ao alumeado público, non é así, non? Fai cuestión de ano e medio, unha da licitación de servizos enerxéticos máis grande de España foi en Gijón, e mestura alumeado e edificio, non? Entón, creo que tamén se vesa como as empresas de servizos enerxéticos poden axudar aos concellos a reducir os consumos tamén nos edificios, e tamén incluso podemos falar en petit comité como tamén esas empresas poden axudar dentro das comunidades enerxéticas, non? Entonces, sen retrasarme máis nesta introducción, queda desde mans de José Manuel Golpe, que vos falará de autoconsumo e comunidades enerxéticas. Ben, grazas, Iván. Antes de nada, agradecer a organización deste congreso a invitación para estar aquí, para poder falar de todo isto que nos acaba de explicar, de comunidades enerxéticas e autoconsumo, que están íntimamente ligados. Isto funciona? Carabaixo da punta de ali. Vai ser que non. Bueno, se o cerrache non. A ver. Este aquí da baixo. Carabaixo. Podo poñer en pantalla completa, que se ve mellor? Sí. Vale. Entón, para introducirnos nesto das comunidades, e por que agora estamos falando de comunidades enerxéticas, e por que agora o autoconsumo ten tanto protagonismo no mundo da enerxía, temos que explicar un pouco en que punto de partida estamos, non? Estamos nun punto de partida no que toda a produción estatal está concentrada en grandes centros de produción. A produción eléctrica, sobre todo nacional, ben baseada en combustibles fósiles, principalmente carbón, principalmente gas, pero nos últimos anos houve un gran despliegue de renovables que non deixa de ser enerxía concentrada. Grandes parques eólicos, grandes centrales hidráulicas, donde se produce electricidade, se eleva, se transporta e se leva hacia os centros de consumo, non? Como podes ver en ese mapa, todos os circuliños que hai de distinta coloración son as grandes concentracións dese tipo de centrales. No noroeste peninsular, onde nós habitamos, está plagado destes circuliños pola gran presencia de parques eólicos, pola gran presencia de encoros, de centrales hidráulicas, pero tamén con dúas centrais moi significativas de carbón, as dúas da provincia da Coruña, as Pontes e Cerceda, que producían entre as dúas casi un 8% de toda a electricidade neta nacional que se viña consumindo. Este modelo ten certas eivas, este modelo ten bastantes problemas. Un deles é concentrar a produción nos centros e transportala hacia os grandes centros de consumo, como vedes nese mapa significativo que elabora a Red Eléctrica de España, o que fai que teñamos que invertir en grandes autopistas da electricidade, en grandes autoestradas por onde circula a electricidade todos os días con as considerables perdas de efectos técnicos. E non só isto, senón que isto tamén provoca certas tensións entre territorios, sobreexplotación de recursos. A mina das Pontes estaba calculada para 50 e pico de anos e acabouse bastante antes, non? Deslocalización da produción industrial. Creo que esta parte que coñecemos todos de como funciona chegar a poñer un parque eólico a marcharse e levar o CIF para outros sitios e non cotices polo imposto de sociedades aquí. Entón, todo este conglomerado de problemas ven a empurrar unha iniciativa europea a través do Winter Package, dun conxunto de directivas que saliron da Comisión Europea no ano 2016, donde se centra moito no consumidor e daño un papel protagonista ao consumidor. Dicen, a partir de agora vamos tratar de convertirnos en prosumidores, é dicir, un consumidor proactivo, en vez de ser un individuo que paga as súas facturas religiosamente, sin preocuparse moito de onde ven a enerxía ou como consume a enerxía, pois vamos a hacer didáctica, vamos a dar ferramentas para que poidan entender todo o contexto da enerxía, non só eléctrica, vamos a fomentar o autoconsumo compartido, vamos a xestionar os excedentes de autoconsumo como enerxía aportada á rede, e vamos crear comunidades enerxéticas porque en Europa xa están funcionando en países, principalmente nos Países Baixos. Estas mensaxes que manda o Winter Package recóllense dentro do Ministerio de Transición
e incorporanse dentro do Plan Nacional Integrado de Enerxía e Clima, do PNIC. E aquí dalle un novo rol ao cidadán. Sitúa ao cidadán no centro da transición enerxética, fomenta a actividade asociativa como un gran motor da transición enerxética, e hai outra cousiña que aparece por aí que fala da agregación como ferramenta de xestión. A agregación non é máis que xestionar técnicamente unha rede eléctrica, por dicilo a grosso modo. Os grandes pilares en que se basa o PNIEC para darlle este protagonismo ao cidadán son o fomento do autoconsumo, os proxectos cidadáns de participación, cooperativas e asociacións, a xestión da demanda, o acceso aos datos, moi importante, que coñezamos como consumimos, cando consumimos, para poder responder a eses hábitos de consumo que temos. Fala das redes de calor e de frío tamén, como xestión enerxética, e fala tamén das comunidades enerxéticas locais. E diso é do que vamos a intentar explicar agora que é unha comunidade e como funciona. As primeiras definicións de comunidades enerxéticas aparecen en dúas directivas europeas, a 944 do 2019 e a 2001 do 2018. E aí dase dúas acepcións distintas. Nunha delas falas de comunidades cidadáns de enerxía e noutras de comunidades de enerxía renovable. E establece unhas pequenas diferencias entre ambas. Fundamentalmente, as comunidades de enerxía renovable teñen que estar fundamentadas en xeración de enerxía renovable. As comunidades cidadáns de enerxía teñen que estar centradas en electricidade, non así as comunidades de enerxía renovable, que poden estar centradas en electricidade e tamén en calor ou en outro tipo de enerxía. Bueno, pero fundamentalmente o que fan estas dúas directivas é establecer as premisas básicas do que ten que ser unha comunidade enerxética. Isto recollese e transpónse ao ordenamento xurídico español a través do Real Decreto 23/2020. En ese Real Decreto aparecenos a definición do que é unha comunidade enerxética, que non nos dice que as comunidades de enerxía renovable son entidades xurídicas basadas na participación aberta e voluntaria. Aquí xa temos unha primeira premisa, non? É unha entidade xurídica. É dicir, unha comunidade enerxética ten que ter un CIF. Non vale transformar unha comunidade de veciños en comunidade enerxética, non. A comunidade de veciños pode ser o motor impulsor dunha comunidade enerxética, pero a propia comunidade enerxética ten que ter un CIF, ten que ter corpo xurídico propio. Participación aberta e voluntaria, é dicir, xa non son a todos, non? Ou asociación ou cooperativa, ou SLs con participación atomizada, que sería máis restrictiva, pero bueno, tamén sería participación aberta e voluntaria. O control ten que estar en máis dos socios, os seus membros. Os proxectos que desenvolva esta comunidade teñen que estar no seu entorno, é dicir, onde radiquemos esa sociedade. Nese entorno ten que haber proxectos de xeración ou proxectos de compartir enerxía, non ten por que ser exclusivamente xeración. Poden formar parte delas PEMES, autoridades locais, incluídos os municipios, como dice aí. E dice que a finalidade principal ten que ser promocionar beneficios ambientais, económicos ou sociais. Co cal, aquí abre un abanico moi grande, é dicir, non só temos unha empresa, un CIF, que se vai encargar de xerar e distribuir enerxía de orixe renovable, senón que podemos traballar en ámbitos tan variados como mercar a vender enerxía, como rehabilitación enerxética e participar en mercados enerxéticos, que é unha das grandes bazas das comunidades enerxéticas. Dende logo que a primeira ferramenta que temos para botar a andar unha comunidade enerxética, o máis sinxelo, é o autoconsumo compartido. Dende que está en vigor o Real Decreto 224/2019, achaiáronse bastante os problemas que había, administrativos sobre todo, para este tipo de instalacións, e ahora mismo é relativamente, neste país todo é moi relativo cando se trata de administración pública, a los hechos me remito, é relativamente sinxelo poñer a andar unha comunidade enerxética basada en autoconsumo compartido. O autoconsumo compartido non é máis que focalizar en unha, dúas ou varias instalacións a xeración, e os consumidores que se van a asociar a esa xeración teñen que estar espallados nun radio máximo de 500 metros, en posición ortogonal. Ou teñen que pertenecer ao mesmo transformador, cousa que nos ven moi boa para o rural galego, onde 500 metros non son nada, entre xeración e consumo, pero si temos transformadores que abranguen máis desta distancia. Ou ten que coincidir a mesma referencia catastral, cousa que aquí sí que non nos sirve, porque aquí referencias catastrales cambian cada 2 pasos. Este tipo de proxectos basase en unha inversión compartida entre os participantes
é un reparto de enerxía efectiva por autoconsumo con coeficientes fixos ou dinámicos. Aí na presentación pon en breve dinámicos, teño que cambiarlo porque os dinámicos xa existen, xa están funcionando. Que diferencia entre breves ou fixos ou dinámicos? Os coeficientes fixos repartimos toda a enerxía que consume cada un dos participantes en todos os días do ano, en cambio nos dinámicos podemos poñer un coeficiente diferente para cada unha das 8.760 horas do ano, cosa que está moi ben para adaptar a produción dunha planta ao consumo de cada un dos participantes. Non nos temos por que quedar no tema do autoconsumo. Podemos salir a facer proxectos de xeración eléctrica renovable, produción neta, é dicir, estamos nunha parroquia que ten un coto bastante interesante porque hai 2.800, 3.000 horas de vento efectivo ao ano, aí podemos poñer un aeroxenerador. Eso sería un proxecto de xeración neta, con todos os problemas que ten un proxecto de xeración neta, sobre todo a hora de evacuar a electricidade, que temos un real decreto que leva 2 anos en vigor, onde se nos prometeu que se nos iban facilitar os accesos de conexión, onde se obligaba ás empresas distribuidoras a publicar os socos que teñen para poder facer proxectos nunha zona, os socos que hai en subestación, os socos que hai por nudo de enlace. Eu invito-vos a que entredes nas webs das distribuidoras locais que temos por aquí e que miredes como están eses socos. Pon cero en todas partes, non podemos levar a cabo ningún proxecto novo. Pero non só a xeración de electricidade, senón tamén podemos xerar e compartir enerxía térmica, o clásico district heating, calefacción de barrio. Os exemplos que temos xa en Galiza, como pode ser Ponteareas ou Silleda. Pode traballar unha comunidade enerxética en almacenamento e con ese almacenamento enerxético ben a través de electroquímica, ben a través de baterías de litio, ben a través de almacenamento gravitacional, a través de encoros ou como sexa, pode participar en mercados de axuste, que é moi importante, é unha baza que vai ter moito protagonismo nos vindeiros anos. Tamén se debe e pode traballar en rehabilitación enerxética, fomentando entre os socios vivendas non pasivas, pero que intentar acadar o reto de ter vivendas pasivas. E pode traballar na mobilidade alternativa. E puñei mobilidade eléctrica porque é que está de moda, pero mobilidade alternativa, é dicir, outros modos de mobilidade. As bicicletas tamén son mobilidade, ainda que non sean aplicables a todas as partes do territorio. Entón, temos un montón de áreas onde se pode dividir o traballo dunha comunidade enerxética, área eléctrica, onde teríamos autoconsumo, xeración, demand response, que é esta de xestión da demanda. Temos área térmica, onde traballaremos en district heating, en cultivos enerxéticos. Isto é moi interesante para comunidades de montes, onde prácticamente todas, ou o 80%, teñen unha xestión do monte vencellada a pasta de papel, e podemos cambiar esa xestión hacia cultivos enerxéticos para fabricar biocombustibles, como especies que non afecten tanto ao solo, etc. Na área de edificación, como decíamos, traballar na rehabilitación, en accións formativas, para difundir entre os asociados que melloras tecnolóxicas hai para poder aplicar ás vivendas. En área de mobilidade, fomentando cambios como a mobilidade eléctrica, puntos de recarga, outro tipo de enerxías. Hasta fai pouco estaba de moda o GLP, pero ahora o precio que está o GLP va a ser que non hai que fomentalo. Endo logo tamén hai un nicho de traballo moi importante nas comunidades enerxéticas que é na formación transversal, na formación enerxética. Iso que falaba ao principio de convertirnos en prosumidores aos consumidores, quen ten que recoller o testigo aí e quen ten que facer de mestre, neste caso, son as propias comunidades enerxéticas, que terán que contar con asesores externos ou con quen sexa para levar esa formación cara aos seus asociados. Como vos decía, un dos casos paradigmáticos que temos no noso país, que son as comunidades de montes, que é algo que non existe en outras partes do territorio, nada máis que en Portugal, cos baldíos, teñen un protagonismo especial non só no fomento de cultivos enerxéticos sostibles, senón tamén como sumidores do CO2, cousa que tamén está recollido dentro do PNIEC, dentro deste plan de transición enerxética. Quenes poden participar nunha comunidade enerxética? Como nos dice o Real Decreto, que está incluído ou emendada a lei do sector eléctrico, prácticamente pode entrar quen sexa. Pode entrar a administración pública, os concellos, pode entrar a cidadanía, pode entrar empresas locais,
poden entrar entes financiadores a formar parte desta comunidade enerxética. E que características? Bueno, aquí queda un camiño por desenvolver, aquí queda un mundo ainda por desenrolar, queda desenrolo normativo para facer. Temos un límite xeográfico, pero non sabemos cal é. Podemos poñer límite xeográfico, un concello, unha aldea, un barrio, unha comarca, non sabemos aínda que límite xeográfico hai. Hai que limitala xeográficamente, pero todavía non temos establecido que radio ten que ter ese límite. Forma xurídica? Pois de momento non hai unha forma xurídica específica para a comunidade enerxética. De cal estamos tirando? Pois de asociacións ou de cooperativas, que son as que cumplen a premisa que sea participación aberta e voluntaria e control efectivo a través dos socios. A promoción de proxectos de enerxía renovable, ben eléctricos ou ben térmicos, e o financiamento. O financiamento é importante, é dicir, todo isto non é gratis, aquí hai que poñer cartos. O que participe nunha comunidade enerxética ten que facer un desembolso. Pódese buscar financiación interna, pódense buscar subvencións públicas, que as hai. De feito, o IDAE acaba de pechar unha liña na que se repartiron 100 millóns de euros para comunidades enerxéticas en todo o país. A gran parte destes 100 millóns de euros foron para Levante, porque é onde xa hai máis de 200 comunidades enerxéticas montadas, despois Euskadi, que ten como unhas 17, e despois Galicia, que ten 2. Non, perdón, 3. Bueno, pero estamos no camiño, pero estamos aquí facendo didáctica para animarvos a que promocionedes comunidades novas a contorno. Xestión técnica, que é un dos, como os decía, o demand response, agregar demanda, iso vai ser un hito moi importante para as comunidades enerxéticas, sobre todo as de gran tamaño. A xestión comercial, é dicir, non só vamos xestionar a enerxía que nós produzcamos, senón que podemos xestionar a que temos que comprar fora. E incluso que nós produzcamos podemos xestionarla a través de contratos directos, a través dos PPAs, os Power Purchase Agreement, que non é máis que un contrato bilateral entre un produtor, un comercializador, ou entre o comercializador e o consumidor final. Co cal, o valor engadido deste contrato repártese entre o que compra e o que vende. Vamos eliminando intermediarios, vamos eliminando ese monstro que salta todos os días na noticia, que é o mercado diario, non? O pool. E onde logo está a socialización de beneficios, que é unha premisa das que fai no Real Decreto, que pola propia natureza xurídica ten que ser así. Que fluxo enerxético hai nunha comunidade enerxética? Bueno, eu ainda que vos explico aí con un esquema, non hai fluxo enerxético. Todo o que se produce, ben sea en un réxime de autoconsumo ou ben sea en réxime de xeración neta, vai á rede. Despois é un traballo administrativo o que se fai. Contase o que se produce, contase o que se consume e réstase ou divídese en función de como sexan os contratos. Pero se hai certo tráfico, pois en que unha vez que vertemos a enerxía á rede, hai unha comercializadora que ten que recoller esa produción e trasladarnos esa resposta da produción ao noso recibo eléctrico. É toda a xestión técnica que hai. O fluxo de caixa dunha comunidade enerxética tamén é bastante sinxelo. Unha vez que temos montada, os socios participantes fan unha achega, hai financiamento externo que vai a financiar os proxectos de inversión, os proxectos de xeración. Ese proxecto de xeración produce unha enerxía que dá dividendos, os dividendos volven adentro da comunidade e a propia comunidade, a través da comercializadora, reparte-os entre os socios. É o que falamos de socializar esta enerxía. E que retos importantes teñen por diante, ou que aspectos? Bueno, os retos, un deles é o tecnolóxico. Porque todo isto de repartir a enerxía é un traballo administrativo, pero hai moito marxe de mellora. Hai retos sociais e organizativos. Creo que non vos conto ningún misterio, que non hai cousa máis difícil que poñer a tres de acordo. Sobre todo porque hai un que desconfía dos outros dous. Hai retos económicos e financieros, como os decía, aquí hai que poñer cartos. Sin carto isto non funciona. Isto a veces é un reto para poñer a 50 ou 70 personas, como vamos ver a continuación, en que hai que apoquinar 2.000 euros por barba para levar adiante un proxecto. Hai retos normativos. Como os decía, queda todavía un mundo legislativo por sair. Non temos máis que unha disposición nun Real Decreto. É unha disposición adicional na lei do sector eléctrico. Non temos nada máis. E tamén está o reto de ver que rol collen as administracións públicas, tanto a administración autonómica como as administracións locais, os concellos, ainda que eu creo que os papeles dos concellos está bastante ben definido xa, todavía nos falta saber que camiño vai coller o goberno autónomo con todo isto. E que beneficios achegan as comunidades enerxéticas? Bueno, pois podemos falar de beneficios económicos, non? A reducción da factura eléctrica, a reducción da factura enerxética en xeral, eléctrica térmica, é quizás que un dos
beneficios económicos máis salientables, non? Dende logo que reduce a dependencia enerxética do exterior, ten un impacto directo dentro do tecido local, porque falamos de comunidades enerxéticas locais, por tanto, todo o desenrolo do proxecto faise dentro dese radio de acción da comunidade enerxética, e localizamos os beneficios, esos réditos que nos dá participar na comunidade enerxética dentro do propio territorio, non? Beneficios sociais, dende logo a creación de emprego, a loita contra a pobreza enerxética, que é un papel tamén que van desenrolar os concellos a través destas ferramentas. Tamén pode ser unha ferramenta de loita contra o despoboamento rural, aínda que eu puxeno aí porque se me ocurreu, pero sinceramente todo o que estamos facendo contra o despoboamento rural non funciona nada. Sobre todo o turismo rural. Agora hai moitas casas de turismo, pero a xente sigue sendo das aldeas. Facilita a cohesión social, iso sí é certo. Volves a recuperar o espírito de comunidade. Volvemos a ter reunións presenciais, pospandémicas, onde xuntamos a 40, 60 personas a falar de enerxía, que fai uns anos isto era impensable. E, dende logo, que fomenta a cultura enerxética, o coñecemento enerxético. E logo ten unha serie de beneficios medioambientais, non? A reducción de emisións, a loita contra o cambio climático, e logo son proxectos de menor tamaño, por tanto, unha menor afección á biodiversidade. E que papel xoga a administración local en todo isto? Ou que papel pode recoller a administración local? Pois eu creo que é un protagonista que non pode mirar de lado este tipo de proxectos. Ten que ser un ente dinamizador das comunidades enerxéticas, tanto promocionándoas, tanto facendo didáctica sobre as comunidades enerxéticas, como participando e fomentando a creación de comunidades enerxéticas. Ten que ser un ente facilitador. Hai moi poucos trámites dunha comunidade enerxética que recaigan no Concello, pero se vos dades conta, sobre todo en concellos rurais, as cubertas máis grandes son propiedades do Concello, incluso un Concello con tamaño como Carballo. As cubertas que son susceptibles de recoller unha instalación fotovoltaica son propiedade do Concello. Polideportivo, foro, a nave da feira. Pues, facilitar a instalación aí a casa do edificio. E, dende logo, despois tamén ten un papel protagonista na participación neste tipo de comunidades. Pode participar como un participante máis, como un socio máis dentro da comunidade, ou pode ser o ente que dinamice, que cree esa comunidade para logo abrila ao resto da sociedade, que o resto da sociedade participe. Hai moitas ventaxas para unha administración local participar dentro dos proxectos, non? Dende a reducción da factura enerxética, que estou seguro que moitos que estades aquí, se levades contas de intervención, sabedes que a partida de electricidade xa está esgotada no mes de maio, xuño, non? Mais ou menos. Dinamízase o tecido local, cousa que é boa porque se recaudan impostos a través dese dinamismo. Consíguense, acádanse os obxectivos de desenrolo sostible, hai máis cohesión social e ten unha ferramenta entre as comunidades enerxéticas para loitar contra a pobreza enerxética. É dicir, pode utilizar os propios proxectos de xeración das comunidades para dar acceso a elas a colectivos vulnerables e, por tanto, mitigar a pobreza enerxética. E, dende logo, como decía Iván ao principio, hai un actor que hai todo isto que lle ven bastante ben, que son as empresas de servicios enerxéticos. Unha empresa de servicios enerxéticos, por que lle pode interesar a unha comunidade enerxética? Bueno, porque hai un rendemento económico, non son ONGs, pero sí nos van botar unha man, sobre todo no financiamento. Poden financiarnos a totalidade ou parte do proxecto. Pódense encargar de operar, de manter esas instalacións, porque nós non somos técnicos de red eléctrica, entón necesitamos que alguén nos bote unha man. As empresas de servicios enerxéticos saben o facer, poden operar. E van cobrar os seus servicios a través do aforro que non xeren os que participamos nese proxecto. E despois teño unha cousa positiva, que un ente externo a empresas de servicios enerxéticos pode verificar se todo o que nos prometeron ao principio funciona ou non, o que se chama verificación de aforros contra a xeración. E, de logo, que tamén lles vai ben a este tipo de empresas, porque tamén, como responsabilidade social corporativa, axudelles a conseguir os obxectivos de desenrolo sostible. Bueno, xa para rematar, vou on time, vamos ver algún exemplo, como vos decía. Levante é a pionera neste tipo de comunidades enerxéticas. Xa tradicionalmente, Levante, o cooperativismo enerxético xa o trae prácticamente dende mediados do século XIX, século XX, a principios do século XX, xurdiron un montón de comercializadoras eléctricas en réxime cooperativa, en especial esta que tedes aí, Contem, que, bueno, o nombre oficial é Cooperativa Eléctrica San Francisco de Asís, ainda que o nome comercial é Contem.
que foi a primeira comunidade enerxética en establecerse en España con unha axuda moi grande do IDAE. En Cataluña tamén temos o exemplo de Vilabat, que tamén traballa bastante ben desde fai xa un par de anos. Temos moitos exemplos en Euskadi e Navarra de comunidades enerxéticas que nacen a través de comunidades de regantes, por exemplo, que é o ente dinamizador, o que impulsa a comunidade enerxética, pero aquí tamén temos xa, como os decía, algún exemplo. Pois a comunidade de Montes Veciñais en Mancomún de Tameiga, que xa fixo as súas primeiras instalacións, xa ten 225 kW de enerxía fotovoltaica funcionando. Temos a Illa de Arousa, que ten unha comunidade enerxética que se creou a través da asociación Arousa en Transición, que está desenrolando o primer proxecto de 30 kW de autoconsumo compartido e un cargador de vehículo eléctrico. Aquí xa vemos que traballa nas dúas vertentes, non só en xeración a compartir electricidade, senón tamén na mobilidade alternativa. Temos As Pontes, que está tamén desenrolando a súa propia comunidade enerxética, ainda que deste proxecto está un pouco desvinculado, non sei en que paso está agora mesmo. E a última a incorporarse, pero non a menos importante, que é un caso bastante curioso, un caso bastante paradigmático, porque é unha aldea dunha parroquia, chámase Buchabade, está no concello de Ponte Caldelas. Son 70 veciños e os 70 forman parte da comunidade enerxética local. Non quedou ninguén fora. Todos os veciños da aldea están metidos aí. Esa nave que ve detrás das persoas é unha sociedade hípica que teñen eles dentro do seu monte común e vai recoller a primeira instalación de 125 kW de produción fotovoltaica que se vai compartir en réxime de autoconsumo compartido. E, bueno, non me estendo nada máis. Grazas pola atención e axustei mo tempo. Pasaste 40 segundos. Ben, moitas gracias, Xosé Manuel, sobre todo pola exactitude. Parou o cronómetro no 25:45, de 25 minutos que tiña, non estuvo nada mal. Eu creo que o tema das comunidades enerxéticas seguramente quedou algunha pregunta ou algún tema a debate. Despois, se non vos importa, gardadias, anotadias, que depois na mesa redonda pois seguro que discutiremos, teremos cuestións para, neste caso, para Xosé Manuel polo tema das comunidades. Agora Alejandro García Sendón pois falarános do que vos comentaba ao principio, do tema de eficiencia enerxética no alumeado público, máis enfocado desde o punto de vista dos servizos enerxéticos e, sobre todo, no presente e no futuro do alumeado público na xestión e na conectividade do alumeado público. Bueno, bons días. En primeiro lugar, disculpas en nome de David Pocero, que é o director e que o director xeral da nova división que vou comentar de Ferrovial. Por problemas, como comentaba, de última hora non pode estar e cedeume a min a posición. Trae unha presentación heredada que preparou el mismo, co cal vou intentar ser o máis seguida perfectamente. Estaba bastante centrada en alumeado, pero eu quería reforzar as dúas mensaxes que agora Iván e Xosé Manuel lanzaron. Unha primeira, que a eficiencia enerxética desde o punto de vista global e en particular en Ferrovial non o enfocamos só no alumeado. O alumeado é un deles, ahora mesmo pode ter un peso dun 15-20% dos negocios de servicios enerxéticos que temos en Ferrovial, e creemos firmemente na parte de xestión enerxética integral, na parte térmica. Temos a sorte, e eu en particular teño ese contrato de xestionar os 230 edificios municipais da cidade de Vitoria-Gasteiz. Remitimos ou vendemos enerxía térmica ao Concello, garantizamos as condicións de temperatura, humidade, etcétera, en todos os centros, e a Green Capital é un exemplo, un contrato que ven xa de antigo. O propio Sergas aquí en Galicia lanzou desde o ano 2013 un modelo similar no que a empresa facía inversión, ou a empresa de servicios enerxéticos facía inversións e garantizaba as condicións de enerxía durante un período largo de tempo, co cal a presentación sí está centrada en alumeado, pero quería mandar esta mensaxe un pouco máis global. E, en segundo lugar, a parte de conectividade, a parte de datos, a parte de información por parte do consumidor. O consumidor ahora non se conforma simplemente con recibir calor ou frío ou electricidade, sino que quere saber perfectamente as súas demandas, os seus usos. E, a parte final da presentación está enfocada
na tecnoloxía de comunicación que estamos utilizando para que o consumidor teña toda esa información, pero que tanto é aplicable a iluminación como a edificios. Non me vou estender moito en Ferrovial, traía simplemente uns primeiros datos da empresa, porque penso que todo o mundo máis ou menos a pode coñecer. Somos un operador global de infraestructuras, temos unha venta aproximadamente de 6.000 millóns e temos presencia principalmente en seis países, son 6 zonas fundamentales: Estados Unidos, Reino Unido, España, Polonia e Chile. Estos son datos de 2021, alrededor de 63.000 empregados. Estas son as zonas, como comentaba, de actividade ferrovial, e no último, e esta é a estrategia de sostenibilidade que está lanzando a empresa, o que leva xa anos, centrado principalmente na búsqueda de neutralidade en emisións cos obxectivos do 2030 e o cumplimento cos ODS, e a última, unha estrategia e unha certificación desa sostenibilidade a través de AENOR, e como último movimento da empresa, a entrada no mundo da promoción de enerxías renovables. Foi un camiño que a empresa non decidiu meterse plenamente, tiña os negocios máis centrados en o sector aeroportuario, autopistas, etc., pero nos últimos anos ten entrado. Agora vou comentar a nova división de Ferrovial, da parte de enerxía, e que está fundamentada principalmente en a capacidade que tiña a empresa en distintos negocios ou en distintas divisións, decide xuntalos todos nunha nova división de enerxía, e se ataca principalmente a 3 áreas. Aquí neste gráfico se pode ver unha parte de xeración, na que entra como promotor de enerxías renovables a primeira adquisición dunha gran planta fotovoltaica en Sevilla de 60 megavatios para abastecer de enerxía e facernos neutra a toda a actividade de compañía. O transporte e a distribución a través de Siemsa, unha empresa que se adquire no ano 2017, e finalmente a xestión da demanda a través deste modelo de servicios enerxéticos. Algúns datos principais, como decía, centrados en iluminación, pero tamén na parte de edificios. Xestionamos para clientes externos, entidades públicas e privadas, máis de 300 gigas e 4.200 CUPs de todo tipo, hospitalario, sector municipal, etc. E a través dun departamento interno de xestión de enerxía facemos ese seguimento. Como podes ver aí, temos un equipo que monitoriza de forma continua todas as zonas do ano a enerxía dos nosos clientes e fai paquetes de compra para facer o mellor modelo, non só de aforro de enerxía, sino tamén de compra de precio unitario. O catálogo, pois, como comentaba, ahora mismo non só en alumeado, estamos desplegando en Ávila un district heating para, que antes comentaba Xosé Manuel, esa comunidade enerxética non só centrada na fotovoltaica, senón tamén na parte térmica, un district heating para toda a cidade de Ávila. Estamos evitando tocar a parte das murallas para non estragar nada, pero se vai de lanzar unha rede de aproximadamente uns 6-7 kilómetros para que todo aquel veciño que teña interés en conectarse e recibir agua quente de producción renovable, 100% biomasa, similar a unha rede de gas natural, a través dun proxecto de interese xeral, de interese público, poda utilizar e poda acceder a esa agua quente a un precio bastante máis competitivo e bastante máis estable que o gas. Os impactos, evidentemente a reducción de enerxía dos consumos, da demanda, como decía, estas 3 patas, a xeración, a distribución e finalmente atacar a demanda, intentar a enerxía que mellor se aforra ou a que máis se aforra é o negavatio, é o kilovatio que non consume. Eso por un lado, e despois intentar ser eficiente na parte de operacións para incrementar os rendimentos. E en canto a comunicación ou
ou a estrategia de comunicación de datos que, como comentaba, iba a falar na última parte desta presentación, dende o 2018 comenzamos e centrado en alumeado, pero que evidentemente tratamos de trasladar a parte de edificios, a cualquier tipo de usuario, comenzamos a analizar as diferentes tecnoloxías de comunicación. Nos centramos principalmente, pois tiña aquí un pequeno gráfico, nos centramos principalmente en 3 tecnoloxías: LoRa, Sigfox e Narrowband IoT. Finalmente nos decantamos por Narrow, por varios motivos, velocidade, transmisión de datos, etc. E porque ademais non é necesario desplegar unha rede. Son os operadores os que teñen as súas antenas, alumean, encenden esa posibilidad de utilizar Narrowband en zonas determinadas onde facemos despliegue de nodos, e cada activo que ten un dispositivo para transmitir información envía esos datos á antena destes operadores e despois nos transmite a nós e os usuarios finales. Entendíamos que era a tecnoloxía máis limpia, máis rápida. Estamos apostando por ela, sin descartar as outras, evidentemente, pero creemos que ese é o paso que debe dar por lo menos a compañía e os clientes que nos acompañan. Lanzamos varios pilotos con cada unha destas tecnoloxías e facemos despois realidade xa cun proxecto maior que o de Gozón. Gozón é un proxecto de alumeado no que establecemos unha alianza con Telefónica. É un proxecto xa de 5.000 activos, que é o proxecto de co maior número de activos de Narrowband a nivel nacional, e a experiencia está sendo realmente moi boa. Os precios, ou como se fixan os precios desa comunicación, é sin inversión previa, sino con un precio por dato ou un precio por nodo. E, bueno, como decía, esa aposta que estamos lanzando na empresa, e estamos intentando ou animando a concellos e resto de clientes a que se lancen a este tipo de comunicación. No gráfico, como comentaba, foi un pouco representa por que escollemos en canto a velocidade, transmisión, etc. esta tecnoloxía, como decía, sin descartar as outras. E aquí é un pequeno exemplo. Ademais da ferramenta de comunicación Narrow, a empresa utilizamos un sistema cando facemos unha inversión para cliente ou unha renovación de instalacións que combina o SIS con esta ferramenta de comunicación. Que facemos cando lanzamos un proxecto de iluminación ou de renovación de activos? Cargamos todos eses activos na plataforma, na nosa plataforma, tras unha base de SIS. Tenemos localizados todos eses activos, e a medida que os antiguos, luminarias, cualquier tipo, caldeiras, etc., se van renovando, o instalador concreto nos vai dicindo o momento en que se instala, as novas características do equipo, e toda esa información vai á plataforma. É dicir, é unha actualización de inventarios en tempo real. O proxecto, este piloto que lanzamos, este foi unha colaboración con outro operador, non con Telefónica. Que fixemos neste piloto de iluminación dinámica? Combinamos esa tecnoloxía cun análisis da circulación dos usuarios, dos cidadáns e dos vehículos de tráfico durante un ano. Estuvemos monitorizando información, estuvemos vendo exactamente cales eran as costumbres, os usos, os horarios de todas as persoas que circulaban por esas zonas, e finalmente adaptamos a iluminación á realidade dese concello. É dicir, partimos dun análisis teórico feito por auditor, feito polo propio concello, etc., a unha realidade. Co cal, como decía antes, o negavatio para nós é a parte máis importante e é unha das que tiñamos que atacar. Aí se ven claramente cales eran no lado dereita as curvas teóricas iniciais, e no lado de izquierda cales foron as finais, como se ve un importante aforro enerxético sin perjudicar o confort e a seguridade que aporta a iluminación. Non teño
aquí se acaba a presentación. Simplemente volver a reforzar esa mensaxe que comunicaba antes de enerxía ou de eficiencia enerxética a nivel integral, e a partir de aquí, pois, calquera dúda que surxa ou comentamos. Moi ben, pois moitas grazas, Alejandro, a verdade que moi conciso, moi directo. Nada, supoño que despois seguramente surdan preguntas, supoño agora na presentación que vou a facer eu, digamos que vou a un pouco afondar outra vez no tema da SES. Vamos a falar xa do caso práctico do alumeado de Carballo, que ademais é Ferrovial a empresa que o xestiona. Entón, supoño que salirán moitas máis dúdas, non? Supoño que falaremos un pouquiño sobre isto. Pois ben, agora eu vou a falar en concreto sobre casos prácticos de empresas de servicios enerxéticos, basándonos un pouco no que vos falaba onte, no que Carballo foi pioneiro, non? Foi o primeiro concello de Galicia en cambiar o seu alumeado a LED, e ademais foi o primeiro en facelo baixo unha modalidade contractual, por decirlo dunha maneira, que se chama ESE, unha empresa de servicios enerxéticos. Levamos a casi 9 anos con iso, quedan 3 anos de contrato, estamos casi no final da vida útil, pero que sí que podemos decir dende eu personalmente dende o Concello, como dende o punto de vista técnico, que foi unha medida moi aceitada, está a ser unha medida aceitada. Si é certo que a raíz de aí surdiron máis cousas, casi en paralelo tamén Ferrovial se levou a ese de Ribeira, casi prácticamente foron parellas no tempo, hai moi pouquinha diferencia entre unha e a outra, nunhas condicións moi semellantes, pero si é certo que co tempo tamén fomos aprendendo e vendo outras cousas, non? Entón, esta presentación, por favor. Entón, xa seguindo un pouquiño esa presentación, falamos dese modelo, non? A mí sempre me gusta empezar a definir a ese por unha mesma frase, nin me vou á definición que fai a Lei 6 de 2010, non? Que xa empeza a falar de servizos enerxéticos. Eu sempre defino a unha empresa de servizos enerxéticos como unha mera operación financeira, non? Que realmente do que se trata é de que un terceiro, entre aspas, execute esa inversión inicial que supón un cambio, neste caso pode ser do alumeado público, pero se falamos de edificios pode ser de caldeiras, de climatización, de alumeado interior, ou, como ben falou Xosé Manuel Golpe, pode ser incluso a inversión que teña que executar neste caso unha ESE para implementar unha comunidade enerxética local, non? Fazer unha instalación fotovoltaica, por exemplo, de 50, 100 ou 200 kilovatios da potencia que esa, necesita unha inversión inicial que non todo o mundo, non todos os concellos ou nunha comunidade enerxética poden executar nun inicio, non? Entonces, neste caso que fai a ESE, a inversión inicial, non? Cos aforros que se genera esa inversión, digamos que é a maneira de financiar que temos as administracións públicas ou o ente que faga a ese, non? Que implemente, é a maneira que ten de financiar, non? Digamos que se van a financiar pois cos aforros. Entonces todo ese tempo de contrato está directamente vinculado ao aforro. Esa amortización pois vai ser directamente vinculado ao aforro. Pois se aforramos X ao ano, pois os anos que nos leve recuperar toda esa inversión, non? A diferenza é moi clara entre o modelo de obra convencional e o modelo S, non? Temos un contrato chave en man, pois hai un precio pechado, hai un período de obra, un contratista que fai unha obra, executa unha obra e se vai directamente. Si, podemos falar de que temos unhas garantías, pero executa a obra, cobra e se acaba, non? A empresa de servizos enerxéticos, eu creo que é a parte moi importante, sobre todo as administracións públicas temos que ser conscientes e deben ver cal é a ventaxa, que a empresa de servizos enerxéticos queda a cargo do mantemento da garantía total durante toda a duración do contrato.
Eso que implica que a administración, o ente que contrates a ese, durante 10 anos, 12 anos, 15 anos, que soen ser os tempos máis ou menos medios que de duración destes contratos, se vai a encargar de total e absolutamente todo. É dicir, ela se vai encargar do suministro enerxético, ela se vai encargar do mantemento, do concepto da garantía total, que a min sinceramente me parece abrumador, que calquera mínimo problema casa coa instalación, da igual de que sexa unha instalación térmica, de iluminación interior, de alumeado público, calquera problema que pase dentro das competencias da xestión enerxética que está a facer, corre a cargo desa empresa, non? Entonces, hai que a modalidade de contrato aquí sí que podemos xogar entre prezos poden ser variables ou fixos, podemos xogar cos aforros, cos prezos da enerxía, obviamente que tamén son moi cambiantes, non? Dentro disso tamén hai diferentes modelos, aquí podemos ver 4 modelos diferentes, os máis comuns son o contrato EPC-SC, a única diferencia que digamos que o primeiro é un contrato de rendemento enerxético e o segundo é un contrato de suministro enerxético. A diferencia está que unha vez que nos contratos EPCs, que son probablemente máis habituais cando remata a duración do contrato, esa administración pública, o concello que tivo esa modalidade de contrato, pois vais a quedar con todo o aforro, non? Durante a duración pois vai a facer uns pagos e quedas unha parte do aforro, pero coa outra parte é coa que amortiza e financia as inversións, e a diferencia está que no outro momento como un contrato de suministro enerxético, ao final do tempo pois volve un pouquiño ao punto de partida, non? Son modalidades diferentes que cada administración debería estudiar de xeito individual, tampouco non creo que sexa o seu o foro no que nos debamos mover, non? Hai diferentes modelos de pagos decrecientes, de estruturas con pagos a incentivos, pero co que nos temos que quedar co tema dos servicios enerxéticos, antes de falar dos dous casos prácticos ou casos concretos de éxito que trae aquí, son un poquinho unhas nocións básicas, non? O primeiro son as prestacións, non? Nun contrato de servicios enerxéticos eu aquí traigo 6 prestacións, pero digamos que as importantes e as básicas e as imprescindibles son as 4 primeiras, P1, P2, P3 e P4. A primeira falamos de xestión enerxética, que é esa xestión necesaria para o funcionamento correcto das instalacións obxecto do contrato, non? Cando falamos de xestión enerxética falamos de electricidade, de combustible, de enerxía térmica, de toda esa suministro que necesite unha instalación para funcionar, non? Pois esa prestación P1 é unha prestación que obviamente vai aparecer nos pregos perfectamente definida e obviamente vai a xestionarse a propia empresa de servicios enerxéticos. Aquí xa partimos dunha parte moi importante, non? Que toda esa xestión, vos imaginadevos ese departamento do concello que leva o tema da facturación enerxética, todo ese torrente de facturas que recibe, o descoñecemento que a maioría dos técnicos dos concellos teñen, que é normal, normalmente son técnicos administrativos que non teñen por que coñecer o funcionamento dunha factura enerxética que xa era complicada e nos últimos tempos se complica todavía máis, non? Pois esa primeira prestación xa corre a cargo da propia ESE, non? A xestión. A prestación P2 é o mantemento, que é o mantemento preventivo para lograr o perfecto suministro da instalación. Aquí, obviamente, falamos sempre de cales son as tarefas mínimas que debe ter unha ESE para ter un normal funcionamento da instalación, do alumeado público, do edificio que decidamos. E o concepto de garantía total, que realmente vai vinculado tamén a P2, non? A prestación de mantemento, que é a reparación con sustitución de todos os elementos deteriorados nas instalacións, segundo se regula no prego, baixa a modalidade de garantía total. É dicir, que é un all included, non? Digamos que todo eso que estea referido nos pregos, pois corre a cargo da empresa de servicios enerxéticos. A prestación P4 é a prestación
probablemente máis importante, que é a das inversións, é a prestación na que por pregos o Concello, o organismo que así o desese, establece cales son as obras a executar obligatorias no contrato, non? E pois falamos pois, de alumbrado público, para simplificalo, pois aquí se definirán cales son os puntos de luz que hai que cambiar, que normalmente se estamos a falar do 100% do alumbrado público dun concello, pois se lle di que alumeado se necesita cambiar, en que baixo que condicións, que condicionantes, que tipo de alumeado queremos, demais con que características mínimas, con que intensidade de iluminación, etcétera, etcétera. Obviamente aquí tamén, dentro desta P4 tamén se inclúen todas outras inversións que, aunque non repercutan no mellor directamente no aforo, sí que son imprescindibles para o funcionamento, non? Falamos de cableado, de cadros de mando e demais, non? Pois todas as instalacións na P4 se contabilizan, entón esa é a parte de inversión que vai afrontar inicialmente unha empresa de servizos enerxéticos. Quedan dúas prestacións, a P5 e a P6. A P5 sí que é bastante máis habitual vela, pero xa non é, por decirlo dunha maneira, non é obligatoria. A P5 fala das inversións en aforro enerxético e enerxía renovable, non? Esas, como ven a presentación, ademais das prestacións enumeradas antes, da P1, P2, P3 e P4, con estes contratos o que se pretenden é promover a eficiencia enerxética e o uso de enerxía renovable, non? Entonces, nesta prestación póñense outras medidas a maiores das obligatorias prescindidas no P4, pero que redunden nun aforro enerxético, non? Falamos de uso de enerxías renovables, hoxe en día tamén se fala moito de puntos de recarga, etcétera, etcétera. Todas aquelas medidas que non vamos a considerar obligatorias, pero que sí que serían imprescindibles dentro do noso contrato, non? É a prestación P6, que pode que este a ser menos habitual, pero sí que cada vez se está implantando máis, non? Que son outros traballos relacionados co obxecto do contrato. E aquí un pequeno caixón desastre, pero que entendemos desde o punto de vista técnico que teñen moitísima importancia, porque estamos a ofrecer nesta prestación servizos asociados, non? Unha oficina técnica de dirección facultativa, un servicio de control de calidade e seguimento das inversións, é dicir, unha oficina, aunque estea vinculada no contrato, sería unha empresa externa que verifique que as inversións se acometen segundo o estipulado, que os aforros conseguidos son os que se estipulan por contrato, que a empresa adxudicataria dixo que iba a acadar e demais, non? Aí estamos falando tamén de inversións para mellorar a infraestructura e tamén el rendemento de instalación, non? Despois hai unha serie de conceptos, vamos a ver, eu creo que o exemplo de Gijón é moi claro, porque metía conceptos desde o punto de vista social, non? O Concello de Gijón sí que traballou moito e fiou moi fino, porque nesta prestación incluso incluía colaboracións coa universidade e cos distintos departamentos de investigación da universidade para implantar esas medidas, esas investigacións, esos proxectos que tiñan dentro da universidade, englobalos dentro do proxecto de eficiencia enerxética, neste caso do Concello de Gijón, non? Que era un proxecto moi grande, moi ambicioso, non? Aquí vemos un poquinho diferentes exemplos de ESE nas administracións públicas de Galicia. A primeira aparece o Hospital de Santiago de Compostela, que aunque sí que no seu momento foi para un aute de clece con gas natural, agora mesmo está a xestionar tamén Ferrovial. Agora vemos os hospitais de Coruña, Ferrol, Vigo. Vemos tamén o Hospital de Barbanza, a residencia de maiores de Oleiros, o Centro Galego de Tecnificación Deportiva, que tamén está baixo esta modalidade, non? Na administración local, como comentaba, Ribeira Carballo foi pineiro, pero con moi pouca diferencia sobre Ribeira, Concello de Catoira, Sarria, Vedra tamén me gusta nomealo moitas veces, porque Vedra foi un modelo de empresa de servizos enerxéticos que ademais conseguiu financiar boa parte das inversións con fondos europeos. Vedra tuve aí un pequeno problema de plazos, que me corrija Alejandro, que seguramente o sepa mellor que a min. Le solicitaron unha axuda de fondos europeos, polo medio estaban tamén a voltas coa ESE, foi cando chegou ese
no medio do camiño se encontraron as dúas, as axudas e máis o AES, entonces pasaba un detalle que no propio IDAI non sabían eu creo que non se esperaban esa situación e non sabían como resolver ese problema, non? Entonces, un pouco, creo que entre Ferrovial, o Concello de Vedra e o IDAI, pois chegamos, digamos, con unha especie de acordo, de feito se chegaron a modificar despois as bases reguladoras desas axudas para incluir as empresas de servizos enerxéticos dentro das beneficiarias das axudas, non? Entonces, Vedra ten un modelo de servizos enerxéticos, pero coa diferencia de que foi quen de financiar as súas inversións cunha axuda, non? Eso único que fai, non ten maior complicación, o único que fai é que se un concello recibe unha axuda para executar algo mediante unha empresa de servizos enerxéticos, ten dúas opcións: ou ben reducir o canon que pagaría, pode durar igual a duración do contrato inicial de 10 anos, ou ben reducir a duración do contrato, non? Aí, bueno, vemos máis exemplos como Lalín, a Deputación de Pontevedra tamén, a Cidade Infantil Príncipe Felipe, pois tamén está xestionada mediante un modelo de contrato ese. E aquí falo un poquinho, non os últimos, pero si os máis recentes de maior importancia, como son o alumeado público da Coruña, que se sacou en 2 lotes, que son 2 contratos a 5 anos de 15 millóns cada un, o sea, unha inversión, son contratos bastante interesantes. Daqui de preto o alumeado público de Cabana de Bergantiños, que tamén sacou baixo esta modalidade con fondos FEDER, tamén se vai a financiar esta inversión. Non é a máis recente, pero como é da que vou a falar, falamos aí da S de Gijón, que é alumeado público de edificios, para que pensade esa cantidade, creo que era un contrato de 12 anos, me parece, teño por aí anotado, pero de 200 millóns de euros, non? É unha... Que cantidade de... máis importante para unha empresa de servizos enerxéticos. Meténdome máis na parte práctica, como falaba onte cando fomos a visita, penso que a maioría da xente está a repetir. Carballo atopábase no 2012-2013 cunha instalación de alumeado público bastante obsoleta, con 7.500 puntos de luz, algo máis de 200 cadros de mando, algún deles en moi mal estado, non? Cunha tecnoloxía moi bella, vapor de sodio de alta presión, de excesiva potencia xa para as medidas ou para as tecnoloxías que estaban empezando a salir, non? Tiña un problema podemos dicir que incluso de seguridade, precisaba con urxencia cambiar o alumeado público, non? Precisaba tamén, ademais, cumplir co reglamento, estaba digamos, nun limbo legal, e decidiu, para facelo dunha maneira máis rápida e práctica, recurrir a un AES, non? Saliu no 2013, cunha base de contratación de casi 10 millóns de euros, un contrato de duración, como dicía antes, de 12 anos, e aí vemos un pouco que supón cada partida, non? O coste anual da xestión enerxética estimábase no seu momento en máis de 600.000 euros, ou a coste anual de mantenimiento 160.000 euros e a garantía total en casi 47.000 euros, non? E as inversións no seu momento estaban valoradas en pouquiño máis de 3 millóns de euros, non? Entón, en resumo, Carballo necesitaba 3 millóns de euros para renovar o 100% do seu alumeado público, pero podemos decir que había un pequeno, non un problema financeiro, senón que non era fácil afrontar esa inversión inicial nunha anualidade, porque prácticamente estas cousas fanse en 6 meses, 8 meses, 9 meses, pois era moi difícil afrontar unha inversión tan grande naquel momento, non? Mais viñamos de sair da crisis económica do boom do ladrillo, entonces era unha situación bastante complicada. Redactáronse uns pliegos dende a propia oficina técnica, bueno, se non está por aquí, pero antes estuvamos con el, con José Facal, comandados por el, redactaron unha
uns pregos, como ben digo, prácticamente pioneiros no momento, en que se establecían un pouquiño todos eses parámetros dos que tiña que constar, non? Falábamos xa naquel momento da tecnoloxía LED, que tiña que ser superior aos 100 lúmenes vatios, sacando hoxe en día 9 anos despois xa estamos a falar de rendemento de superiores a 170, non? Para que vesades o que mellorou a tecnoloxía en 9 anos. A instalación tiña que facerse en 6 meses. Depois sí que se plantearon posible modificación de contrato. De feito vemos despois de 9 anos que sí que houbo erros no inventario. Detectouse un erro inicial de 292 puntos de luz. 9 anos tamén pasan moitas cousas. Pasamos de 7.500 a 8.700, é dicir, nese tempo o Concello de Carballo tuvo que asumir o alumeado da nova fase do polígono, por exemplo. Van aparecendo novas necesidades, o Concello tamén medra. Xa se falaba naquel momento, era o que se quería, o mantemento integral con garantía total. Sí que xa falábamos naquel momento xa de revisión de precios anuais. Eu creo que isto é un concepto moi importante. O que sí que vemos unha vez implantado é que foi un modelo que finalmente foi aceptado polos veciños. Si é certo que costou, costa, isto non o vamos a negar. Ao final, cambiar da iluminación que había anteriormente de vapor de sodio de alta presión sin facer moita máis tal, pasar ao LED pois era un cambio moi gordo, non? A diferencia non é que se vexa menos, é que se ve totalmente diferente, non? Si é certo que agora o reglamento xa nos obliga a outras temperaturas de color, polo tanto, si que a tecnoloxía non vai haber tanta diferencia, non? A tecnoloxía obviamente tamén medran as opcións e mellora moitísimo, non? Co paso do tempo. Pero si que a conclusión que podemos ter é que ao final foi un modelo aceptado polos veciños. Aquí temos a Luís Lamas, que é o concelleiro de Obras e Servicios, que probablemente sea a persona que máis sufriu esas queixas veciñais, non? Pero bueno, creo que ao final a conclusión é que foi unha boa solución, pero sobre todo porque ademais a xente tamén ve que nos concellos da contorna tamén se está a cambiar, non? A queixa non era coa modalidade de contrato, sino coa tecnoloxía, pero claro, porque era moi diferente, non? Eu de feito creo que se debe dicir que a xente sí que está máis contenta sobre todo coa parte de mantemento, non? Que decía, a prestación P2 e P3 é moi importante neste tipo de contratos, porque durante eses 12 anos a empresa é a responsable, a empresa chegan as queixas, que as queixas non chegan ao Concello. No Concello hai unha aplicación onde se fan os avisos, chegan directamente á empresa. A empresa ten unha especie de call center, un número de contacto no que os usuarios lle fan chegar aos seus fallos de funcionamento, esa farola que non funciona, que non hai unha fase, esta rúa está sen luz, chega directamente á empresa. Entón, a empresa é a primeira interesada en arranxalo, non? Por eso entendemos, ou se entende que a veciñanza ao final acaba aceptando moi moito esta modalidade, non? O modelo ese en Carballo, é dicir, foi un modelo en evolución, como decía, pasou do ano 2013 dos 100 lúmenes vatio, ahora mesmo estamos en 170. Si é certo que na oficina técnica xa están a traballar, xa a pensar en que vamos a facer unha vez que se remate o contrato, en que condicións se sacará un novo contrato, se o sacaremos tamén mediante servizos enerxéticos, un pouquiño xa a pensar no futuro, porque quedan uns 2 anos e medio que logo pasa, non? É un modelo sostible que funciona, un modelo garantizado. En Carballo estamos a falar de que acadamos case un aforro en torno ao 80%, un 80% un alumbrado público é unha barbaridade, non? Creo que é un número moi importante a ter en conta, non? É un modelo extrapolable. Podemos falar tamén neste caso co tema de alumbrado público, podemos falar de pasos de peóns e de seguridade vial. Creo que é moi importante. O que dicía, non? Que estamos pensando na renovación dese contrato pois cando remate no 2025, non? Para rematar, eu creo que 4 pinceladas do contrato de Gijón. O maior contrato ese de España, o de Gijón,
eu creo que a gran clave é que é un contrato mixto que mestura a eficiencia enerxética no alumeado público e nos edificios municipais, non? Para que vexades a dimensión, estamos falando de 600 suministros eléctricos de alumeado público, en electricidade en 145 edificios, e na parte térmica estamos a falar de 74 suministros de gas natural, de 14 suministros de gasóleo, de suministros de propano, de biomasa, de 39 instalacións produtoras de calor, e con 8 instalacións de climatización. Non? Estamos a falar que é un mantemento, un contrato de servicios energéticos con mantemento de toda a enerxía do Concello de Gijón. Estamos a falar de que a cidade de Gijón é unha cidade interesante, grande e demais, non? No alumeado público falábamos de 634 cadros de mando e 42.960 puntos de luz. Para ter unha comparación é 5 ou 6 veces máis o Concello de Carballo, xa só no alumeado. Aquí falaban de... O prego a verdade que estaba bastante interesante, porque falaba moito de conectividade, da infraestructura de IoT, do Internet das Cousas. Facían tamén moito fincapé na plataforma de xestión e na plataforma de cidade intelixente, non? Gijón sí que se levaba anos traballando nese ámbito, de cidade intelixente, de cidade conectada, entón xa tiñan cousas adiantadas que trasladaron a este prego, este contrato, non? Falaban tamén de enerxías renovables e outras medidas de eficiencia enerxética na prestación P5, que me comentaba antes, non é das prestacións obligatorias, pero sí moi interesantes. O que comentaba, creo que foi dos primeiros donde aparecía esta prestación P6, os conceptos da OXI, non? Da Oficina de Control e Seguimento das Inversións, que obliga a facer un seguimento de todas as inversións que se fan, de que se fan según o estipulado no contrato, que se acadan eses aforros e demais, non? Que se xa unha empresa externa quen o valore, non? E ademais o que comentaba falaba de temas como o Gijón Demolab, non? Que era proxectos da Universidade das Facultades de Gijón, diferentes proxectos de investigación que o que pedían no prego é que incluíran todos eses proxectos dentro da xestión do alumeado público dos edificios. Principalmente falábamos de plataformas de xestión, de conectividade, pero tamén había componente social, non? Que a empresa contratara ou tiveran prácticas xente da universidade e demais, non? Intentaban buscarlle un enfoque para vincular a outros estamentos ademais do propio Concello, non? Creo que estaba bastante ben organizado e modelado, non? E aquí vemos un pouco os números, non? Falamos que en suministro nos 12 anos máis de 100 millóns de euros, mantemento 50 millóns de euros no total do contrato, 35 millóns de euros algo máis en garantía total, e nas inversións que aquí creo que está... No, perdón, as inversións estaban en 35 millóns de euros, perdón, o P2 e P3, o mantemento con garantía total 50 millóns, non? A inversión que hai que ten que executar o Concello de Gijón para levar a cabo esta medida moi elevada, non? Non creo que non é doado que unha administración pública dispoña deses cartos para facer neste caso, unha obra de eficiencia enerxética, non? Si para rematar, eu creo que son os puntos clave nunha ese, isto sí que vai sobre todo lanzado a concellos que estean por aquí, non? Que o importante, como comentaba antes tamén pola tarde, a boa información de base, non? Neste caso, para o tema de eficiencia enerxética son as auditorías enerxéticas. Ter unha boa auditoría enerxética xa nos di que camiño debemos tomar e que inversións vamos a facer, non? Unha boa redacción de pregos, obviamente, tanto técnicos como administrativos. Aquí, nesta modalidade, ademais, hai que negociar moito, ter unha boa sintonía entre a parte política e a parte técnica. É moi importante para saber que é o que quere a parte política, a parte técnica, que é o que pode aportar, e tamén a propia cidadanía, non? Eu creo que é moi importante. Estamos a falar de contratos moi grandes, moi amplos, que deben ser perfectamente estudiados e analizados, non? Para grandes contratacións, como foi o caso de Sison, hai que facer consultas públicas ao mercado, é dicir, lanzar un pouco a idea do que se quere facer e que as empresas do mercado do sector che indiquen cales son os costes, unha visión inicial do que pode custar ese contrato.
establecer, obviamente, unha estrutura de custos realista e actualizada, moi importante, sobre todo no día 12, co tema do prezo da enerxía, é básico saber perfectamente en que términos económicos nos vamos a mover, non? Canto custa o suministro de enerxía desta instalación, canto me custa o mantemento desta instalación e canto me custa a inversión, non? Que sea prezos o máis realistas posibles, sobre todo, repito, facendo especial fincapé no tema da enerxía. A revisión de prezos, a min, sobre todo a nosos técnicos, os que estamos os tres aquí, creo que compartimos opinión por lo que xa temos falado noutras ocasións. A revisión de precios creo que é importantísima neste tipo de contratos, debe aparecer sempre. Si é certo que hai algún que outro contrato que non o leva, pero nós non acabamos de entender ese tema, non? Repítome, no P1, o prezo da enerxía de hoxe non se parece en nada ao de mañán, é moito menos ao do mes pasado, é moitísimo menos ao que pode haber en xaneiro de 2023, non? Entonces, coa revisión de precios, todos nos cubrimos as espaldas, non? Tamén é moi importante especificar e deixar marxas modificacións de contrato, non? Porque, bueno, pode haber novos puntos de luz, novas instalacións que hai que xestionar, é certo que hai que telo ben estipulado nos pregos, porque en Carballo sí que pasou nun inicio, non estaba perfectamente definido, pero, bueno, depois sí que se solventou. E o último, que ben dicía, non? Que foi unha cousa que apareciu en Gijón, que era o control da ESO durante a duración do contrato, non? A oficina OXI, que faga o seguimento das inversións e de todo o que se fai. Nada máis, pola miña parte, isto é todo o que tiña que contar do tema das ESES. Agora sí que daríamos de contestar a posibles dúbidas ou cuestións que haxa, non? Eu algunha sí que teño, sobre todo para Xosé Manuel, polo tema das comunidades enerxéticas, porque me parece unha cousa moi interesante, probablemente máis novedosa do que falamos Alejandro Moiseu. Entón, probablemente a Xosé Manuel sí que lle toque algo máis. Non sei se alguén ten algunha cuestión. ¿Sí? Famoso canon ao sol, que desde logo levou a ruína incluso a xente que promovió, que con o anterior goberno de Zapatero había feito unhas inversións, e agora estamos en outro cambio desde fai uns 4 anos, non? Que se está promovendo todo isto, e que espero eu personalmente que non haya outro cambio de timón, non? Isto que pienso que todo este cambio xurídico, dos marcos xurídicos, pois a xente le generan dúbidas, non? En canto a arriscar esos cartos que ti decías que hai que poner, non? Que pensas ti sobre todo isto? Non hai volta atrás ou que va? Que pensas? Un matiz. O que botou a ruína a moitos inversores, esos inversores pequenos, foi o efecto retroactivo que tú non recortas tarifas de incentivo de instalación de renovables, das primas de renovables, non? O imposto ao sol nunca se chegou a aplicar. Era moi cacareado, pero non coñezo ninguna instalación que se aplicara o imposto ao sol. Sí que é un temor o que ti manifestas de que se mañan volven outros e fan outra cousa distinta. Eu, na miña opinión personal, creo que non vai haber golpe de timón. E vouche explicar en que me baso para ter esta opinión. Cas antiguas normativas de autoconsumo, os primeiros actores estatais que lle puxeron fronte, que
puxeron impedimentos foron as grandes comercializadoras. Hai que coñecer que neste país temos o que algúns chaman oligopolio eléctrico, donde xeración e comercialización se concentra en 5 grupos empresariais. Eses 5 grupos empresariais non vían aquel modelo de autoconsumo que saliu do 661-2007, que se foi evolucionando a través de varios reales decretos, como algo que lles poida satisfacer o seu modelo de negocio e incluso o negocio para terceiros. Entón, frenouse. Eso cambiou, eso mudou. Cando eu cheguei esta mañá aquí a Carballo, pasei por diante da oficina de non hai nada de Naturgy aquí, non? Pasei por diante da oficina de Naturgy e chamou a atención que había unha cola de personas e teñen no escaparate en grande instalamos as placas na túa casa. Entra e pide compromiso, o sea, pide orzamento sin compromiso. Houve un cambio de paradigma. As máis interesadas en que se monte o autoconsumo son precisamente as comercializadoras, porque teñen un lucro evidente neste modelo de negocio. Que as comunidades enerxéticas pasa un pouco igual. Eu que estou desenvolvendo o primer proxecto da Illa de Arousa, chamounos moito a atención que unhas das primeiras interesadas en desenrolar o proxecto, son 30 kilovatios, non estamos falando de multimegavatio ni moito menos, son comercializadoras eléctricas, que nos chaman á porta dicindo, nos poñemos pasta a cambio de fidelizar os participantes neste proxecto, cun contrato de longa duración, e de xestionar e manter esa planta de xeración. Entón, cando o propio sector é quen dinamiza, é quen está impulsando este tipo de comunidades, hai outras marcas, eu mencionei a Naturgy porque anecdóticamente acabo de vela fai un par de horas, pero Iberdrola tamén ten un plan de comunidades enerxéticas moi interesante. Repsol montou unha empresa para promocionar comunidades enerxéticas en polígonos industriais. Entón, creo que non vai haber camiño de volta. Isto, e aparte, quen lexisla son os estados, pero quen dispón é a Comisión Europea. Está dentro de 3 directivas distintas, que está trasposto o ordenamento xurídico español. Vexo difícil que haxa un retroceso nesto. Pero é unha boa reflexión que se fai moita xente. Eu sí que tiña unha, aunque sí se quedou media contestada, pero igual creo que podemos, ou que incluso podedes debatir os dous, non? A miña pregunta é máis unha reflexión, non? De por que os concellos sí que son un pouco os organismos máis interesados en implantar unha comunidade enerxética, ou máis que os máis interesados, por que son eles os mellores para implantar unha comunidade enerxética, non? Ti falaba sobre todo por un tema de superficie, verdade, non? Eu facía o escarrillo que este mesmo edificio, non? Que son 5 módulos cubiertas planas, ou sea, ten unha instalación, non ten sombras por ningún lado, ten un sitio fantástico para implantar unha instalación fotovoltaica. Pero, bueno, eu creo que neste caso o tema da comunidade enerxética, porque seguramente sesan moito unha potencia que mellor cubrirá con creces, ou podría cubrir con creces o consumo deste edificio, ademais poder darlle servicio a todo un barrio. Hai un colexio a 20 metros, un barrio que ten bastante vida e demais, non? Un pouco era eso de por que os concellos sí que debían ser as institucións que máis impulsaran polo seu propio interese, porque teñen a facilidade de espazo para facelo. Sobre todo tamén un pouquiño enlazando, xa que temos a Alejandra aquí, buscando a financiación mediante unha empresa de servizos enerxéticos, pois podemos estar a falar de instalacións grandes e potentes de gran inversión, non? Ben, eu vou dar a visión do punto de vista do kick-off dunha comunidade enerxética, non? Do punto de partida. Por que ten que ser protagonista o Concello? Do meu punto de vista, ese papel dinamizador recae no Concello porque é quen ten un altavoz máis grande dentro do territorio. Si é ben certo que, ao mellor, se nos vamos a uns modelos de organización social diferentes, como sobre todo no sur da provincia de Pontevedra, onde as comunidades de montes teñen un protagonismo
é un peso específico moi grande dentro do propio municipio, aí a responsabilidade de dinamizar comunidades enerxéticas podía estar repartida entre as propias comunidades de montes e entre o Concello. Pero no resto do territorio, quen ten a voz cantante, quen ten poder de convocatoria, é o propio Concello. Entón, como axente dinamizador, eu creo que non pode esquivar o seu papel neste asunto. E despois hai outra vertente, que é o que eu falaba, de socializar esos beneficios da enerxía que se produce dentro dun proxecto de comunidade enerxética e de loitar contra a pobreza enerxética. Eu creo que é algo fundamental. Os servicios sociais en todos os municipios fan un esforzo terrible para que certos colectivos non pasen frío todos os invernos, e que mellor forma de facelo que participando a través dun proxecto de comunidade enerxética, onde unha vez que está elaborado, unha vez que está en funcionamento, o kilovatio é moito máis asequible que mercando directamente ao mercado. Eu creo que os tiros van por aí. E agora xa lle cedo a palabra a Alejandro para que te comente desde a parte do EPCista. Totalmente de acordo contigo. Eu penso que os concellos ou entidades públicas teñen que ser principalmente ter ese papel exemplarizante. Ahora mesmo un modelo que, como comentábamos, aínda ten certos puntos de mellora e certos puntos a nivel normativo que ten que ir optimizando. Por exemplo, ahora mesmo hai unha limitación de 500 metros, non, para facer cando estamos falando de fotovoltaica, que limita moito a participación en algúns casos. En Portugal eso xa está incrementado a 2.000 metros, e aquí é algo que vai chegar. Co cal, estamos nunha fase embrionaria e a administración ten que enxogar ese papel exemplarizante. E despois, na parte social que comentabas tamén, nós temos eu vou chamar comunidade energética, pero ten un modelo diferente co Concello de Donosti. É un district heating tamén. No norte se diferencia perfectamente. Si vedes os modelos de negocio de ese, na parte norte, en parte sur, a parte norte tira máis hacia a enerxía térmica, por evidentes motivos. A parte de sur tira máis a parte eléctrica por frío, por xeración de frío e enerxía eléctrica, non é fotovoltaica. Na parte norte, neste caso Donosti, fixo a promoción dun barrio completo. Un barrio completo nas afueras, promocionou toda esa creación do barrio e decidiu implantar un district heating, unha rede de calor para todos os veciños. O contrato, nos fomos adjudicatarios dese contrato, nos temos un contrato co Concello, e o Concello que nos paga a nos como se venderamos gas, por unha parte fixa e por unha parte variable, cos kilovatios que consumen os usuarios, pero o Concello non vende o calor aos usuarios tal e como nos compra a nos o calor. É dicir, dentro desa parte de promoción hai unha parte de vivenda social, hai unha parte de VPO, e o Concello pode en calquer momento vender a enerxía a cero, regalar a enerxía a xente con poucos recursos. Co cal, ese modelo nunca funcionaría se o Concello non estuvese por medio. Entonces, este papel exemplarizante e este papel de social creo que é fundamental, non? E por iso entendo que concellos e administracións públicas teñen que estar ahora mismo liderando este tipo de proxectos. A min outra dúda que me estaba surdindo así agora, non? Que ao final é unha comunidade enerxética, un tema que necesita un CIF propio, non? Unha entidade xurídica propia. A hora de contratar e de facer a contratación, se a comunidade enerxética está pivotada por unha administración pública, é doado, necesita... Sei que é unha pregunta complicada, pero me imagino que algún tamén a está a fazer. Estou mirando a ver se hai algunha cara de interventor ou secretario municipal. Sí, é complicado, pero para iso estamos os técnicos, para solucionar esas complicacións. Unha vez que o piloto é o Concello, todo vai depender de que protagonismo vai coller o Concello dentro desa comunidade enerxética. Se é o gran promotor e é quen quere, de alguna maneira, dirixir esa comunidade enerxética e dar fiabilidade ao proxecto, porque que entre inversión dun EPCista, dun foránea, pois é necesario que o proxecto sea creíble, que teña certa garantía, e o Concello dá esas garantías tamén. Quen vai contratar os servicios vai ser esa comunidade enerxética, non é unha administración pública, pero si participa unha administración pública. Entonces, estamos atopando concellos nos que facilitan moito o traballo, entenden que non se hai que rexir pola lei de contrato da administración pública, posto que é unha parte,
E outros concellos no que costa un poquinho máis introducir este concepto, pero bueno, que vamos salvando os collos. Como a quen di, estamos empezando, quedanos un longo camiño que percorrer, sobre todo con certos vacíos legais que existen, pero estamos no camiño, que é o importante, estamos dando pasos, non nos podemos quedar atrás. Hombre, sí, bueno, eso está claro que isto está unha cousa incipiante, é dicir que hai experiencias positivas, como decía José Manuel na súa presentación, non? Sobre todo na zona do Levante, vinculadas obviamente que sempre foi unha zona na que as comercializadoras enerxéticas tamén nacían prácticamente todas ali. De feito, a gran maioría de pequenas comercializadoras están casi todas en Cataluña, non? Se teñen esa experiencia, non? Si, isto estás empezando, estás a mover, os fondos europeos, o IDAI está intentando xa cada vez máis ir hasta este modelo, por decirlo dunha maneira colaborativo, van a ese modelo de produce onde consumes, entonces creo que estamos no presente, pero nun futuro moi importante para o tema das comunidades enerxéticas, non? Bueno, Alejandro xa comentou o tema de Donosti, creo que falas do district heating que fomos a ver, non? Estamos en Bilbao, bueno, son en Donosti. Ahora que quería que me falasen un poquinho desa experiencia que estades tendo vos nesas comunidades enerxéticas, a maiores desas, se tedes algo en fotovoltaica, por exemplo, ou algo. Realmente, como comentaba antes, non nos estamos temos pouca experiencia no modelo comunidade enerxética tal e como definía Xosé Manuel. Si estamos tendo moitas conversacións con administracións, clientes que temos habitualmente que son curiosos e queren saber. Ás veces é complicado porque, como decía, os modelos, os estatutos, a forma é complexo ahora mismo lanzalos. Estamos tamén recollendo administracións que queren ser máis sponsor e non tan promotor, participar nunha comunidade, ser un sponsor, lanzala, pero ter unha participación menor, e outros que sí queren ter participación importante ou relevante nestes modelos de comunidade. O modelo que sí coñecemos perfectamente, e por iso decía eu, máis unha comunidade non o uso tal e como estaba definindo Xosé Manuel, son estes modelos nos que a administración é a que a garantiza, non? E aí te podo contar estas experiencias, non? Con Donosti, con algún cliente que ten instalacións fotovoltaicas e cede enerxía, pero non son sempre modelos nos que o cliente, a administración pública, lanza a través de un concurso público e é quen garantiza, non? E quen é o gran participativo, que gran participa nese modelo. Si quería falar neste modelo, a experiencia que comentaba antes Iván das axudas, a parte de financiación, no modelo de comunidade si encaixa esa figura de empresas de servicios enerxéticos cando é necesario buscar a financiación, e si hai un mecanismo para non evitar, é dicir, para non prescindir das axudas que podan chegar tanto a nivel local como a nivel nacional ou a nivel europeo, non? O modelo de Gijón, o modelo de Gozón, o modelo de Vedra, si nos trouxe esa experiencia de que unha vez que se consiguen esas subvencións se pode trasladar directamente á comunidade enerxética, non? Que hai unha reducción desa amortización que pode convertir a inversión en prácticamente nula para o cliente, non? E iso creo que tamén é importante e un modelo que axuda ao lanzamento destas comunidades, non? Non sei se ninguén ten algunha cuestión, porque a mí sigue me aparecendo cada vez que falamos, sigue me aparecendo. Ninguén ten nada, ninguna pregunta, ningún comentario. Eu creo que con esta pode ser a miña última pregunta. No caso dunha comunidade enerxética, se vai mediante unha empresa de servizos enerxéticos, como se calcula o tempo de retorno desa inversión ou a duración dese contractual con esa empresa? Porque a ver, eu entendo que está directamente vinculada á produción e á venta desa enerxía, pero, o sea, entendo que máis ou menos habrá unha estimación. Vou poñer un exemplo práctico, non? Imaginémonos que o Concello de Carballo
pois intenta ou quer implantar unha comunidade enerxética usando este edificio, non? Polo que comentaba, eu creo que estructuralmente é bastante factible e incluso interesante, non? Fai unha instalación, pois esta instalación consume 100.000 kWh ao ano, a instalación pois producirá 200.000, ou sea, eu entendo que o que se fai é hacer un cálculo moi realista dos consumos enerxéticos, e en base a eso calcularase un pouco ese tempo de retorno, non? Como supoño que pasará igual que cando se calcula o tempo de retorno dunha inversión nunha S, non? Exactamente igual, hai un aforro que se vai a generar e hai que estipular que se faga ese consumo, non? Pero a miña pregunta vai máis centrada, porque no mundo no que estamos, da eficiencia enerxética, nós agora temos un consumo de X, pero cada vez implantamos máis medidas para reducir ese consumo e demais, non se ve un pouco desvirtuado a mellor ese número inicial? Non sei se me entendeu a pregunta, se me foi larga a introducción ou... Chegoulle ben. Pero antes de pasar a palabra a Alejandro, creo que a pregunta é máis enfocada a él. Ti xo comentabas antes cando falabas do modelo S en eficiencia enerxética, é dicir, os pregos de contratación teñen que ser o suficientemente flexibles para recoller todo o que poida pasar a futuro. Non hai incerteza en canto a se implantamos a comunidade enerxética que partimos dun consumo X, dentro de 10 anos sea X menos 5. Aí cúmplese a paradoxa de Jevons, onde sabemos que por moita eficiencia que haxa, o ser humano incrementa a súa intensidade enerxética ano tras ano. Por tanto, aí non hai incerteza. E despois hai que ter ferramentas necesarias, partir dunha boa base, como decías ti antes, partir dunha boa base, un bon cálculo, unha boa simulación informática para saber que é o que vamos producir, coñecer as curvas de carga, que é o que vamos consumir, e logo ir extrapolando eso ano a ano con un precio X. Unha parte fixa, unha parte variable, etc. Ca flexibilidade necesaria para revisar esos precios indexándoos a mercado ou con calquera outro índice que necesitemos. Pero unha precisión que me gustaría facer ahora que facías ti esta cacho pregunta, comentario, que unha cousa é a comunidade enerxética en sí e outra cousa son os proxectos da comunidade enerxética. Estamos centrando en falar de fotovoltaica, en falar de autoconsumo, eso é un proxecto, pero a comunidade abrangue moito máis. Quer dizer que alguén pode estar participando nunha comunidade enerxética e non estar colgado dun autoconsumo. Pode estar participando nunha comunidade enerxética e beneficiarse dunha rehabilitación. Ou beneficiarse dun que lle poña un cargador na súa beira rúa para cargar o coche todos os días. Simplemente era este matiz. E agora paso a palabra a Alejandro. Non sei se te acordas de polo que preguntou. Si non me acordo vou preguntando. A ver, nos no modelo que traballamos habitualmente, como te decía, tratamos de facer algo de orixinación, impulsar a xente a que se inclúa nestes modelos, non? Pero solemos traballar contra información que nos chega xa traballada, non? Verificamos todos os datos, accedemos a información de históricos, pero sí é certo que hai unha parte de riesgo e ventura. Entón, como dicía Xosé Manuel, a realidade é que a intensidade enerxética crece ano a ano, as necesidades cada vez son maiores, aínda que se vai optimizando eses consumos, non? Pero sí existe unha parte de riesgo e ventura. Por iso decía que nos proxectos de comunidade enerxética ten que haber exactamente igual que nas facturas, unha fórmula binomia, é dicir, unha parte fixa e unha parte variable. A parte fixa ten que garantir ao menos unha mínima rentabilidade, non? Sempre ser beneficioso e aportar aforro para os usuarios finais, pero traballamos exactamente igual, non? Na parte no lado da mesa que nos estamos, a nos toca analizar o risco, valorar ese risco e entrar ou non entrar, pero ese é un pouco o papel, non? Bueno, por tedes máis concretos, vos que a resposta que o que a pregunta. Non era difícil. Bueno, non sei se queda alguna pregunta, alguna cuestión que aclarar. Pois agradecer a Xosé Manuel Golpe a súa presencia aquí, técnico da FAIPAC. Agradecer sobre todo a Alejandro que se viu aquí, Alejandro García Sendón, director de eficiencia enerxética do noroeste de Ferrovial, que se viu aquí un pouco atracado polo problema de
de David Pocero, que era o ponente. Creo que saliche bastante ben da presentación. Nada, agradecer aos presentes a asistencia, a organización do evento. Creo que agora paramos ca pausa ao café na cociña, verdad? Na aula de cociña. Bueno, pois agora temos unha paradiña na aula de cociña para tomar un café, pois falar un poquinho máis destas cousas noutro tono. Moitas gracias.